Moi bons días a todos e a todas, compañeiros e compañeiras de corporación, o público asistente. Imos a dar comenzo ao pleno ordinario do mes de xuño. Comenzamos coa aprobación, se procede, dos borradores das actas do 28 de maio de 2026 ordinaria e 12 de xuño de 2026 extraordinario e urxente. Non hai ningunha apreciación, quedan aprobadas por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte, señora secretaria. E antes de abordar a proposta de inicio de expediente de honras e distincións para a denominación do Auditorio de Ferrol como Auditorio de Ferrol Álvaro Lamas, hai unha solicitude de palabra por parte do grupo promotor da iniciativa. Imos a dar a palabra a don Miguel de la Cierva Álvarez de Sotomayor. Moi bo día a todo o mundo. Bueno, o primeiro que quería facer saber é que acabámonos de enterar de que non era este o momento de tomar o turno de palabra, pero xa que collín autopista dende o Grove hai 2 horas, voume permitir 2 ou 3 minutos para deixar algo de constancia de por que estou aquí en este inicio de expediente. Bueno, primeiro que quería facer e dar as gracias. Para min é tempo de agradecer e tamén de felicitar. Estaba comentando con María que o único problema para min sería a emoción, non? Que non é mala en si mesma, pero traba. Pero bueno, a ver si tiro. Eu son, ante todo, un admirador de Álvaro, pero bueno, levo 35 anos sendo promotor de concertos, programador cultural, músico, e teño o privilexio de coñecer moitos músicos a nivel nacional, para que non, vamos, supoño que aquí non conozco casi nadie en Ferrol, a pesar de ter sido compañeiro de Álvaro no grupo Los Limones, pero non veño aquí como compañeiro, porque non era o meu propósito facer un discurso emocional, sino unha mostra obxectiva de merecimentos. A empresa é difícil, posto que o desinterese absoluto de Álvaro pola relevancia, polo protagonismo, fixo que non fose unha proposta moi clara para a xente non metida no mundo da música. Eu o que teño que decir é que en 30 anos de contacto cos músicos, moitos máis importantes ou recoñecidos a nivel nacional, Álvaro sempre foi ese gran secreto, admirado e recoñecido como máis grande, no que a reputación tal. Este falta de afán de protagonismo de Álvaro fai aínda máis xenuína a declaración ao nomeamento ou a honorificación do seu paso pola vida na música, porque hai neste mundo da música hai moitísimo afán de protagonismo. El representaba exactamente a humildade. Un músico que podería tocar con quen quixera, pois prestábase a tocar con calquera veciño ou calquera artista, independentemente da súa repercusión mediática, musical, industrial e reputacional.
Por outro lado, tamén quería decir que, bueno, xa cando morreu Antonio Vega escribín máis palabras para facer unha observación sobre a definición de música no diccionario. No diccionario quere decir que música é o arte que combiña os sons co tempo, non? Cando en realidade a música, para min, é unha emoción que transcorre a columna vertebral, o corpo e o espírito, cando alguén consigue estimular sentimentos profundos a través do son. É moi fácil facelo coas letras, porque as letras falan de sentimentos moitísimos máis fáciles, pero é moito máis difícil facelo instrumentalmente. É exactamente isto no que Álvaro era tremendamente poderoso. Despois, non sei se tiña algo máis apuntado que decir, porque non son dado a escribir, sino máis ben a improvisar. E despois, nada, eu como teño certa ventaxa sobre todos vos, non por ser músico, sino por tamén ser un iniciado na estela de Álvaro no instrumento que el tocaba. Como ben sabedes, Álvaro foi o introductor en España da pedal steel guitar, un instrumento complexo. Eu compartín escenario con el tocando a guitarra, mas son un aprendiz non merecido, pero sí indudablemente na estela. É un instrumento que en España apenas son algo máis dunha dúcia de personas o que o tocan. Todos nós os que tocamos este instrumento sabemos da grandeza de Álvaro. Digamos que os auditorios como contenedores de música na miña definición de música son contenedores de emoción. Está moi ben, é moi dignificador que un músico que veña do propio pobo, da calle, tome o nome do auditorio, porque nesta acción non interveñen as vicisitudes da industria e da posición social dos artistas, a posición industrial, nin comercial, nin nada. Isto é puramente música, non teño máis que decir. Moitísimas gracias. Pois agradecemoslle moito as súas palabras, sobre todo a viaxe tan temprana para chegar hoxe aquí, en nome de todas as persoas promotores. Isto foi xa dictaminado pola Xunta de Voceiros Municipais, aínda así vai a haber unha breve ronda. Señora Purriños Carballeira, ten a palabra. Bueno, pois, moi bo día. A verdade que, bueno, primeiramente, estou super emocionada, grazas, Miguel, por non só ese camiño, por ser un referente en Galiza, por estar hoxe aquí, por falar de Álvaro, pero por falar tamén do que moitas persoas sentimos co que é a música, non simplemente co que nos venden, non? Álvaro é un exemplo, foi un exemplo, será un exemplo, non só en Ferrol, que parece que a veces se nos esquece. Eu simplemente quero agradecervos, primeiro a ti, Miguel, e segundo a todas as persoas implicadas que fixeron, a verdade, que un gran traballo documentando toda a carreira de Álvaro, super extensa, foi difícil facelo, bueno, a Pipo, a Sito, María, a Pablo, un montón de xente que traballáchedes, que apostáchedes por isto no minuto cero, porque sabíades non só quen era Álvaro musicalmente, tamén personalmente. Eu creo que hoxe os músicos de Ferrolterra, da cidade, voume incluir, estamos
estamos emocionadísimas. É un día de alegría que comeza este camiño hoxe aquí en Ferrol. Eu creo que vai ser máis que emocionante, e a verdade é que tamén hai que agradecer, creo que a todos os grupos dende Ferrol en Común sempre tivemos claro que isto tiña que facerse unha realidade, pero tampouco houve dúbidas, sí, porque é moi importante moitas veces ese recoñecemento popular, no, que falaba Miguel, que moitas veces é tan complexo que unha persoa nun ámbito coñecido, pero noutros moitos moi descoñecido, porque non sale na tele, nin no cadena dial, nin cousas destas, teña este recoñecemento. Entonces, por eso eu creo que é moi merecido, e hoxe vai soar unha steel guitar segurísimo. Moitas grazas, de verdade. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rei, bo día a todos e a todas. Eu únicamente comentar tres cousas. A primeira, agradecer a Miguel como representante do grupo promotor a súa intervención hoxe neste pleno municipal. Agradecer tamén a presenza das persoas que foron parte dese grupo e que hoxe están aquí neste pleno asistindo ao inicio deste expediente, pola súa motivación, pola súa iniciativa, pola súa vontade de que se fixera realidade. En segundo lugar, creo que é importante ter en conta ou sinalar que esta é unha proposta que conta co apoio de moitas das representantes do que significa este colectivo na cidade de Ferrol e na comarca, e creo que é importante telo en conta cando se toman iniciativas como esta. E en terceiro lugar, creo que para o Concello de Ferrol, para unha corporación, para unha institución, para unha entidade como a nosa, é importante recoñecer e poñer en valor as persoas que pola súa paixón, pola súa iniciativa ao longo da súa vida son capaces de suscitar un sentimento colectivo de apoio e facelo a través de recoñecementos públicos, como poñerlle o nome a un edificio tan singular como pode ser o auditorio desta cidade. Por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego, xa mostramos o noso apoio e hoxe volvémoslo a reiterar en este pleno municipal. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora do Pico. Bo día, moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todos os compañeros de corporación, a xente que nos sigue e a xente que está hoxe na sala para, dar un xeito de dedicar este día tan especial a Álvaro Lamas. Para nós, para o Grupo Socialista, penso para toda a oposición e para os ferroláns, unha honra poderlle dedicar este espacio tan senlleiro da cidade a unha personalidade tan relevante como foi Álvaro Lamas. Quero dar as grazas especialmente a Miguel por acompañarnos hoxe aquí, a María, a Rafa, a Sito, a todos os amigos que de algún xeito están aquí poñendo voz, poñendo presenza a esa figura que foi tan importante. Non quero deixar tampouco no apartado de agradecementos a Andrés Suárez, que no seu concerto aquí en Ferrol puxo de pé o auditorio, as 800 e pico personas que estábamos ali, e recordou á corporación, a todos nós, a cidade, a necesidade de implicarmos rapidamente nesta distinción, neste recordatorio que, como digo, é fundamental para a cidade, que unha persoa tan relevante na música, unha persoa da calidade humana de Álvaro seña reconocido por todos os ferroláns, era unha débeda que hoxe por fin saldamos, nos fai especialmente felices. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora do Pico. Pois, efectivamente, este tipo de distincións que non son habituais son por unanimidade dos membros da corporación. Creo que a Álvaro lle gustaría ter comprobado que desperta esa unanimidade na súa cidade dende o mesmo momento da súa pérdida dende o goberno e tamén o conxunto da corporación. Xa empezamos a traballar no homenaxe que coñecen perfectamente que estamos preparando. Polo tanto, pois hoxe é un día importante, iniciamos este expediente, rematará antes desa merecida homenaxe que lle brindará o pobo de Ferrol. A partir de agora, cremos que o auditorio gaña sumando o nome da cidade, o nome de Álvaro Lamas. Por lo tanto, moitísimas grazas a todos os promotores. Procedemos xa á votación da proposta. Votos a favor,
punto número 3 queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, señora secretaria. De aprobación do recoñecemento extraxudicial de crédito do expediente 2026-027665. Ten a palabra para a presentación da proposta a concelleira de Facenda. Moitas grazas, señor alcalde, bo día a todas e a todos. Saudamos aos que nos acompañan, por suposto, e tamén aos que nos siguen e nos escoitan. Pois moi brevemente, trátase simplemente de aprobar o recoñecemento extraxudicial de crédito desta factura. Unha factura de 2.695,42 euros que corresponde ao ano 2025, pero que entrou en rexistro o mes pasado. Por lo tanto, habilitamos o crédito necesario e suficiente para a súa tramitación. Moitas gracias. Moitas grazas, señora concelleira. Non hai Sí, señor, ten a palabra o señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, nada, simplemente aquí atomámonos novamente con un recoñecemento extraxudicial. Non é unha cuantía moi relevante. O relevante que seguimos vendo, pois eso, esa forma de xestionar, facturas que non entran a tempo e que expedientes que non se entrabitan e que acaban chegando pois a este pleno para convalidar, non? E precisamente por iso é inevitable facer unha reflexión máis ampla cando estes días o goberno municipal está facendo balance dos seus 3 anos de goberno. Porque escoitamos ao señor alcalde falar dunha transformación histórica de Ferrol, pero a realidade é que a transformación que está vivindo esta cidade ten nomes e apellidos moi distintos aos que aparecen nas campañas de propaganda do Partido Popular. A transformación de Ferrol chámase Fragatas F-110, chámase Navantia, chámase fondos europeos, chámanse investimentos impulsados polo Goberno de España, chámase compromiso do Goberno de España con esta comarca. Mentres eses grandes proxectos avanzan e impulsan a economía da cidade, o balance da xestión municipal é moito menos brillante. En 2024 apenas se executaron os 7,84% dos investimentos previstos, no 2025 o 19%, e no primeiro trimestre do 2026 a execución pois foi de 0,76%, o sea, non houbo execución. Nunca houbo tantos recursos, nunca houbo tantas oportunidades, maioría absoluta e máis asesores que nunca, e con todo, nunca se executou tan pouco. Por iso, o verdadeiro balance destes 3 anos non é dunha cidade transformada pola acción do Concello, é o dunha cidade que avanza gracias ao impulso doutras administracións, mentres o goberno municipal queda por detrás das oportunidades que ten diante. Ferrol merece menos propaganda e máis xestión, menos anuncios e máis execución, menos balance triunfalista e máis resultados reais para os barrios, para os servicios públicos e para a vida diaria da veciñanza. Ese é, por desgraza, o balance real destes 3 anos de maioría absoluta. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Señora Sanjurjo. Sí, bueno, pues moitas gracias, señor alcalde. Nada, non tiña pensado intervir xa neste punto, pero por responderlle un pouco ao señor Fernández Beceiro, bueno, vostedes, señores Fernández Beceiro, no seu Partido Socialista saben que viven nun mundo paralelo, non? Llevou a decir unha cousa, o protagonismo de Ferrol e dos ferrolanos. O protagonismo de Ferrol e dos ferrolanos. Eu lles aconsello que miren para diante e que deixen, pois dunha vez, de mirar para atrás, que deixen os enfrentamentos e que deixen o rencor. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, señora... perdón, votación, votos a favor. En contra, abstencións. Queda aprobado o punto número 4 da orde do día por 13 votos a favor e 12 abstencións. Agora sí, pasamos ao seguinte punto da orde do día, señora secretaria.
Dar conta da aprobación da memoria xustificativa da Cofradía de Pescadores e Mariscadores de Ferrol, COFER, e a UDC Campus Industrial de Ferrol referidas ás subvencións nominativas 2025 e da memoria xustificativa das subvencións de concorrencia de 2025 ao abeiro do Plan Estratégico de Subvencións do Concello de Ferrol 24-26, expediente 2024 04 15 19. Pueda dar conta en comisión. Pasamos, si lles parece, o seguinte punto. Señora secretaria. Proposta de aprobación inicial do Regulamento do Consello Local da Infancia e Adolescencia do Concello de Ferrol. Expediente 2026 02 66 05. Para este expediente hai presentada tamén unha emenda por rexistro por todos os grupos. Moitas grazas. Ten a palabra para a presentación da proposta e desa emenda, polo tanto, a concelleira de Igualdade e Infancia. Moi bo día, moitas grazas. Bo día tamén ao público que hoxe nos acompaña e o que está escoitando por Wendy. He de dicir que, bueno, no primeiro lugar, agradecer aos grupos políticos que se ha conseguido a aprobación por unanimidade, ¿no? Aprobación deste regulamento, un regulamento importante para os nenos e as nenas da nosa cidade, ¿no? Posto que o obxectivo é regular a, bueno, pois a composición, a organización e o funcionamento, perdón, do CLIA, que é o Consello Local da Infancia e Adolescencia. Con respecto, bueno, pois a emenda que se presentou, fai referencia, bueno, pois a engadir unha vogalía máis formada por unha concelleira ou concelleiro de educación, como non, pois por un representante dos grupos políticos que forman parte da corporación municipal. Moitas grazas e reitero as gracias aos grupos. Moitas grazas, señora concelleira. Non hai intervención. Moi ben. Sí, señora López. Sí, moitas grazas, moi bo día a todos. Bueno, gustaríame recordar que se hai aprobación é porque a oposición ten da man para que isto saia adiante e non porque o goberno dese tempo. Indicar que todo o que ten que ver con esta acción foi ás presas e sen tempo para valorar nada, e así é como actúa este goberno, aínda sabendo que se ten que levar a pleno, e apróbase sen ter levado a comisión antes de que se fixera a súa exposición pública. Non me vou estender moito no que supón para unha cidade, unha vila que este activo un plan como este, onde se lle dé a voz a participación á infancia e adolescencia. Unha ferramenta que xa está activa en moitos lugares da nosa contorna e moitos deles con anos de experiencia e con resultados moi positivos para as crianzas e mocidade. Queremos moi positivo promover este tipo de participación entre a xente máis nova do noso concello, moitas delas con ganas de aportar e ser partícipes dos cambios que poidan acontecer na súa cidade, tamén como receptores desas propostas. Quería destacar unha cousiña no artigo 10 que, aínda que non se poida modificar agora mesmo, sí que me gustaría que polo menos se tivera en conta cando se leve a feito este regulamento, non? Di así no artigo 10: as candidaturas saen dos colexios da cidade. Paréceme, entendo isto, que queda un pouco laxo, que deberíase intentar que participasen alo menos unha crianza de cada centro educativo, pero a súa escolla debería tamén sair de xeito democrático se houbera moita participación nalgúns dos centros de ensino. Tamén como representación de cada barrio da cidade, para darlle voz ás diferentes zonas do concello. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Sí, señora Miramontes. Sí, gracias, alcalde. Agradecer novamente aos grupos a súa contada. Moi ben, pois, lles parece, votamos a proposta. Votos a favor. O punto número 6 do orde do día queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, señora secretaria.
Dar conta da resolución de 29 de maio de 2026 de aprobación da memoria xustificativa das subvencións concedidas por a área de igualdade do ano 2025. Expediente 2026-02-4474. Non hai intervencións, entendo tampouco que foi... sí, señora Purriños. Hola, sí, graciñas. Bueno, eu sí que aquí quería comentar unha cousa, porque é evidente ao vir este punto que o primeiramente é unha mágoa que non se teñan en conta os grupos da oposición cando se intenta facer e aportar para mellorar algo. É evidente que tanto Ferrol en Común xa alertou dende o primeiro momento a importancia que era abordar a violencia de xénero nos centros educativos dende diferentes perspectivas, diferentes miradas, e así tamén se fixo constar nunha moción que os tres grupos da oposición presentamos en relación con este tema, non? Entendemos que o Colexio de Abogados pois ten esa perspectiva que é importante, pero non debe ser a única. O único contacto que os nosos nenos e nenas teñan co tema da violencia de xénero. Os nosos menores, como leva pasado estes 3 anos, só tiveron esa intervención. É necesaria unha intervención integral, real e máis pedagóxica, e por iso é imprescindible contar con outros profesionais que aportan unha visión socioeducativa e analicen a violencia de xénero dende a prevención e a información baseada nunha formación específica. Creo que quedará clara na nosa moción. Creo que os tres grupos da oposición tiñamos unha man botada para que este tema se levara por outro camiño. Dende a Concellería entenderono, creíamos viable que sería así, e vemos que non, que esta memoria xustificativa pero para o futuro volve a pensarse da mesma maneira. É unha mágoa simplemente. Grazas. Moitas grazas. Turno de réplica, señora Miramont. Perdón, non sabía. Señora López. Nada, suscribir as palabras da compañeira Nerea de Ferrol en Común, pero tamén me gustaría sumarme a que, se poidera facer algún cambio, non? Vemos que sempre son nesta área as subvencións nominativas, algunha vez terán que mudar para que se convirtan nunhas subvencións de concorrencia, que son as de máis transparencia. Moitísimas grazas. Moitas grazas. Señora Miramontes. Grazas de novo, señor alcalde. Nada, eu solamente quero dicirlles que se lles escoita, que se está a falar para facer prestar máis servicios deste tipo, a lo mellor por outros profesionais, ¿no? Pero sí quero resaltar algo que os centros de ensino solicitan este servicio, con lo cual nosotros temos que prestalo. Podo dicir que o ano 24 foron 11 centros de, primaria, secundaria, bacharelato e tamén formación profesional, ¿no? Pero que o ano 25, pois ampliouse o número de centros, foron 16. Se lles fixo unha serie de encuestas, salieron todas moi satisfactorias. Por tanto, o ensino é o que fala, o que solicita, é o goberno o que presta no servicio, con lo cual do ano 24, que foron 400 nenos e nenas os que solicitaron estos servicios, pasamos a 802, con lo cual, un 82% máis que o ano 24, pero non obstante, tomase en conta pois as pretensións e as solicitudes que fan desde os outros grupos. Moitas grazas, señor alcalde. Moitas grazas, señora Miramontes. Señora Purriños. Moitas grazas. Con todo o respeto, concelleira, evidentemente subiu porque os centros de ensino ven unha necesidade nesta temática e porque tampouco hai outra opción. Igual se deramos outra opción con profesionais adecuados tamén subiría, incluso máis. Entón, se a única opción que damos para os centros, é lóxico e normal que acollan cada vez máis centros. Eso non exime do que estamos solicitando os grupos da oposición. Moitas grazas. Moitas grazas. Señora Lamas.
Moitas grazas, señor alcalde. Eu non ia intervir inicialmente neste punto, pero, bueno, aproveitando o debate, que xa é un debate reiterado, que hemos tido en numerosas ocasións, non só neste pleno, senón tamén nas comisións. Un pouco facer incidencia de novo no que acaba de decir a compañeira de Ferrol en Común, que se precisamente os centros o solicitan, señora Vidamontes, é porque hai unha necesidade nesta materia. Entón, reiterarlle o que ya lle dixemos en numerosas ocasións, que o que lle invitamos é a que complemente este servicio. Vostedes, como goberno, teñen a legitimidade de facer este convenio. Nos temos outra perspectiva, creíamos que debía ser unha formación, pois a lo mellor levada a cabo por outros profesionais, pero que lle suxerimos, xa que vostedes teñen esta certeza de que isto é a maneira que o deben de hacer, o que lle invitamos foi a complementarlo. Vale, con outros profesionais. Desgraciadamente, señora Miramontes, van 2 anos que yo creo que de boas formas e dunha maneira moi propositiva levamos invitándolle a facer este tipo de iniciativas nas comisións pertinentes e, por desgraza, como indicaban as miñas compañeiras, non houbo esa vontade por parte do goberno de recoller o guante. Vou facer yo unha vez de novo. Recorde que traballar con menores un tema moi delicado. Creo que deben ser profesionais preparados non só dende o punto de vista xurídico, senón sociopedagóxicamente tamén é imprescindible, porque non é o mesmo falar con unha persoa adulta que unha persona que está en formación, como son os menores da nosa cidade. Insistir de novo en que se tome en conta esta cuestión e que recurra vostede a outros profesionais para complementar e que os menores da nosa cidade teñan unha formación integral nesta materia. Moitísimas gracias. Moitas grazas, señora Lamas. Señora Miramontes. Xa para rematar, como dixen, se ten en conta as pretensións que se estiveron a falar, no? Pero esta é a memoria, é o que se fixo o ano pasado. Para este ano 2026, xa se verá a ampliación, no? Moitas grazas. Moitas grazas, señora Miramontes. Dada conta xa, tomado nota das suxerencias plantexadas no pleno, pasamos ao seguinte punto, que é unha declaración institucional. Saben que vamos a interrumpir o pleno ás 12 por este tema. Vou proceder á lectura da declaración consensuada polos grupos municipais previamente. O Día Internacional do Orgullo LGTBI+, celébrase mundialmente cada 28 de xuño en conmemoración aos disturbios de Stonewall de 1969 para reafirmar o sentimento de orgullo sobre as identidades e orientacións sexuais e de xénero tradicionalmente marxinadas e reprimidas e para visibilizar a súa presenza na sociedade. A proposta de aprobación de declaración institucional con motivo do Día Internacional do Orgullo LGTBI+, foi consensuada por unanimidade no Consello Municipal da Muller do día 15 de xuño de 2026 e dictaminada favorablemente pola Comisión Informativa de Educación, Universidade, Política Social, Inclusión, Igualdade, Muller, Xuventude, Familia e Infancia e Multiculturalidade e Política Lingüística en sesión de data 18 de xuño de 2026. Cada 28 de xuño conmemoramos o Día Internacional do Orgullo LGTBI+, unha data que nos invita a reafirmar o compromiso coa liberdade, a igualdade, a dignidade e os dereitos humanos de todas as persoas, con independencia da súa orientación sexual, identidade ou expresión de xénero e características sexuais. Esta xornada ten a súa orixe na reivindicación da igualdade e da non discriminación, así como na defensa dos dereitos civís dun colectivo que durante décadas sufriu persecución, invisibilidade e exclusión. Grazas ao esforzo de moitas persoas, entidades e institucións, acadáronse importantes avances no recoñecemento dos dereitos das persoas LGTBI+, contribuindo á construción dunha sociedade máis libre, plural e democrática. Porén, estes avances non deben levarnos á autocomplacencia. A igualdade real conquistada ao longo dos anos non sempre se traduce nunha igualdade real e efectiva. Aínda hoxe continúan producíndose situacións de discriminación, violencia e intolerancia motivadas pola orientación sexual ou pola identidade de xénero. Os delitos e incidencias de odio seguen a constituir unha realidade preocupante que require unha resposta firme desde as institucións e dende o conxunto da sociedade. Do mesmo xeito, asistimos á proliferación de discursos intolerantes
e de mensaxes de odio que atopan novos espacios de difusión a través das redes sociais e das plataformas digitais, contribuindo á estigmatización e exclusión de persoas e colectivos especialmente vulnerables. Nun tempo marcado pola rapidez da información e pola crecente influencia dos contornos digitais, resulta tamén necesario reivindicar o valor do coñecemento riguroso, do diálogo e da convivencia fronte á desinformación, aos prexuízos e aos estereotipos que alimentan a intolerancia. As institucións públicas temos a responsabilidade de contribuir á construción dunha sociedade informada, crítica e respetuosa coa diversidade, promovendo espazos de encontro e entendemento nos que prevalezan os dereitos humanos, o respeto mutuo e os valores democráticos. Por ese motivo, entendemos que a educación en diversidade, igualdade e respeto constitúe unha ferramenta esencial para previr a discriminación e favorecer unha convivencia baseada na inclusión e no recoñecemento da pluralidade que caracteriza as nosas sociedades. Esta realidade afecta de maneira especial a mocidade LGTBI+, que continúa afrontando situacións de acoso, discriminación e incomprensión que poden ter un impacto profundo no seu benestar emocional, na súa saúde mental e no seu desenvolvemento persoal. A prevención do acoso, a educación en valores de respeto e igualdade e a creación de contextos seguros constitúen unha responsabilidade por toda a sociedade, especialmente nos ámbitos educativo, deportivo, cultural e de lecer no que as persoas mozan debe poder desenvolver a súa personalidade con liberdade e seguridade. Compre tamén prestar unha atención particular ás persoas trans e ás persoas non binarias que continúan topando obstáculos e situacións de vulnerabilidade que dificultan o pleno exercicio dos seus dereitos e a súa participación en condicións de igualdade na vida social, educativa e laboral. Resulta tamén necesario adoptarnos unha perspectiva intersectorial que permita visibilizar a realidade de outras persoas que poden afrontar múltiples formas de discriminación, como as persoas maiores LGTBI+, as persoas con discapacidade, as persoas migrantes ou refuxadas e aquelas que viven en situación de especial vulnerabilidade social. Do mesmo xeito, persisten discriminacións menos visibles, pero igualmente relevantes en ámbitos como o emprego, a formación, o acceso á vivenda ou a participación social, onde moitas persoas seguen ocultando aspectos fundamentais da súa identidade por medo ao rexeitamento ou as consecuencias profesionais. A plena inclusión require avanzar cara a contornos laborais, educativos e comunitarios nas que as persoas poidan desenvolverse libremente, con seguridade e en condicións reais de igualdade de oportunidades. Ao mesmo tempo, non podemos permanecer alleas a realidade que viven millóns de persoas LGTBI+, en diferentes lugares do mundo, onde continúan sufrindo persecución, criminalización, violencia ou restriccións ao acceso aos seus dereitos fundamentais. A defensa da igualdade, da liberdade e da dignidade das persoas constitúe un compromiso universal que trascende fronteiras e interpela ao conxunto das sociedades democráticas. Neste Día Internacional do Orgullo LGTBI+, queremos tamén render homenaxe a todas aquelas persoas que ao longo da historia sufriron persecución, marxinación ou invisibilidade por seren quen eran. O seu esforzo e a súa valentía contribuíron decisivamente á conquista de dereitos e liberdades que hoxe forman parte do patrimonio democrático da nosa sociedade. O compromiso de Ferrol tradúcese no impulso de accións de sensibilización e visibilización da diversidade, na colaboración co tecido asociativo e cos colectivos sociais da cidade e centros educativos, así como na promoción de actividades formativas dirixida ao persoal municipal e diversos colectivos sociais co obxectivo de avanzar cara a unha administración cada vez máis inclusiva e preparada para responder ás necesidades dunha sociedade diversa. Ferrol continuará traballando para favorecer espazos seguros, accesibles e respetuosos para todas as persoas, fortalecendo os valores da igualdade, convivencia e respeto que deben caracterizar unha sociedade democrática. Entre as accións deste Ferrol Orgulloso 2026, destacamos a colocación da bandeira arcoíris na Casa do Concello e iluminación coas cores da bandeira LGTBI+, de edificios municipais, o pintado dun banco nunha das prazas máis significativas da cidade coas cores da bandeira, un punto informativo e sensibilizador no centro da cidade no mesmo día 28 de xuño, roteiros de visibilización da diversidade sexual en Ferrol
e accións nos centros educativos no primeiro trimestre do vindeiro curso. Ferrol é unha cidade plural, diversa e orgullosa da súa veciñanza, que se enriquece coa contribución de persoas con diferentes realidades, experiencias e identidades. Recoñecer e valorar esa diversidade constitúe unha oportunidade para fortalecer a cohesión social, combater os prexuizos e construir unha comunidade máis xusta, inclusiva e solidaria. O respeto á diversidade non é só unha cuestión de dereitos individuais, senón tamén unha condición esencial para a convivencia e para o progreso colectivo. Esta é a declaración institucional que sometemos a dictame do Pleno da Corporación Municipal. Votos a favor da proposta. O punto número 8 queda aprobado por unanimidade. Pois moitísimas gracias e pasamos ao seguinte punto, punto número 9. Dar conta das vítimas mortais de violencia de xénero desde o 1 de xaneiro de 2026 até o 5 de xuño de 2026. Expediente 2026-02-8620. Ten a palabra a concelleira de Muller e Igualdade para dar conta das vítimas de violencia de xénero do último mes. Grazas de novo, señor alcalde. Chegamos ao ecuador do ano e, desgraciadamente, temos que lamentar que xa van 24 mulleres asesinadas, no, por sus parellas ou exparellas. Neste mes de xuño foi Patricia, unha delas, de 48 anos, que foi asesinada en Alicante. E tamén Vicky, de 51 anos, que foi asesinada pola súa parella en Málaga, non? Polo tanto, trasladamos, no primeiro lugar, todo o noso apoio e solidaridade ás súas familias, que son víctimas tamén, non? E como non, condenar, como venimos facendo en todos os plenos, desgraciadamente, que temos que condenar estes asesinatos machistas. Moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Pasamos xa ao apartado de mocións. A primeira delas, a moción, o punto número 10, señora secretaria. Moción do Grupo Municipal Socialista para garantir a transparencia no funcionamento da EDAR de Cabo Prioriño e reforzar a protección da ría e do litoral ferrolán. Expediente 2026-02-9233. Moitas grazas. Polo grupo propoñente ten a palabra o señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. A protección do medio ambiente e a conservación da calidade das aguas constitúen unha responsabilidade fundamental das administracións públicas e un elemento esencial para garantir a saúde pública, a sustentabilidade dos ecosistemas e o desenvolvemento das actividades económicas vinculadas ao mar. Ferrol é unha cidade profundamente vinculada á súa ría e ao seu litoral. A pesca, o marisqueo, as actividades náutico-deportivas e o conxunto dos aproveitamentos económicos e sociais asociados ao medio mariño forman parte da nosa identidade colectiva e constitúen un patrimonio natural e produtivo que debe ser preservado e protegido. Neste contexto, as infraestructuras de saneamento e depuración desempeñan un papel esencial para garantir a correcta xestión das aguas residuais e evitar impactos negativos sobre o medio mariño. A estación depuradora de augas residuais de Cabo Prioriño constitúe unha infraestructura estratégica para a cidade, da que depende en gran medida a protección ambiental do noso litoral. Nas últimas datas tiveron trascendencia pública diversas denuncias e informacións relacionadas con posibles episodios de vertidos ao mar e coa aparición de residuos asociados a augas residuais urbanas na contorna litoral de Ferrol. Con independencia das responsabilidades que puidesen derivarse dos feitos denunciados e que deban ser determinadas polos organismos competentes, resulta evidente a necesidade de reforzar os mecanismos de transparencia e control sobre o funcionamento dunha infraestructura pública de especial relevancia para a protección ambiental da cidade.
A cidadanía ten dereito a coñecer o estado das infraestructuras que xestionan un servicio esencial como o saneamento, así como as incidencias que poidan afectar a calidade ambiental da ría e do litoral. Do mesmo xeito, a Corporación Municipal debe dispoñer da información necesaria para exercer as súas funcións de control e seguimento da xestión dos servicios públicos. Ademais, os efectos do cambio climático e o incremento da frecuencia de episodios meteorolóxicos extremos fan necesario avaliar de maneira permanente a capacidade das infraestructuras de saneamento e depuración para responder ás necesidades actuais e futuras da cidade, impulsando os investimentos e melloras que resulten necesarios para garantir o seu correcto funcionamento. Por iso propoñemos, primeiro, o Pleno do Concello de Ferrol insta ao Goberno Municipal a facilitar á Corporación Municipal un informe completo sobre o funcionamento da EDAR de Cabo Prioriño durante os anos 2025 e 2026, incluindo os episodios de alivio, as incidencias rexistradas, os caudais tratados, os posibles vertidos ao medio receptor e as actuacións correctoras realizadas ou previstas. Segundo, o Pleno do Concello de Ferrol insta ao Goberno Municipal e a EMAFESA a reforzar os mecanismos de control, seguimento, mantemento e transparencia das infraestructuras de saneamento e depuración, garantindo o acceso á información ambiental de interese público e a comunicación periódica das incidencias que poidan afectar a ría e o litoral ferrolán. Terceiro, recabar os informes de todas as administracións para coñecer en detalle as causas destes vertidos e poñer en marcha as melloras que sexan necesarias. E cuarto, dar traslado do presente acordo a Augas de Galicia, Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático e a EMAFESA para o seu coñecemento e os efectos oportunos. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Señor Suárez, ten a palabra. Moitas grazas, bo día compañeros e compañeras de corporación, a xente que ten a paciencia para ver este pleno. Non hai pleno sen EMAFESA, este é o punto de hoxe relativo á moción do Grupo Socialista que dende logo imos apoiar, porque creemos que cando hai un incidente relacionado co medio ambiente en xaneiro deste ano, estando xa as portas do mes de xullo sen ningún tipo de información, ni informe por escrito, nin nada que nos faga coñecer as causas do incidente que pudo provocar un grave dano para as persoas que viven da pesca ou do marisqueo, creo que é un tempo máis que suficiente para ter cando menos a orixe do problema, se foi nos aliviadoiros da EDAR ou se foi un incidente puntual ou que o que foi. Seguimos sen ningún tipo de información solicitada por todos os grupos nas comisións de urbanismo e servizos de forma reiterada durante meses, especialmente o señor Costolla foi o que máis incidiu nese tema, hai que dicilo, pero que non ten resposta. Evidentemente, o marisqueo e a pesca están sufrindo unha crise estrutural na nosa comarca, de 500 familias que vivían do marisqueo, a día de hoxe apenas podemos dicir que subsisten 40-50 familias, case quedando reducido a algo máis propio do folclore local que dunha actividade económica propia da zona. Creo que ante eso non podemos volver a vista atrás, cando o saneamento da ría prácticamente está completado na zona da Malata, en todo o entorno onde desenvolven a súa actividade os bancos marisqueiros, que exista esta reducción drástica, seguramente algunha das causas teña que ver coa xestión da parte privada de EMAFESA, que aínda que detenta únicamente un 7%, grazas a que se lle perdoou cantidades millonarias do canon, segue tendo control total e absoluto sobre a xestión da empresa mixta de augas de Ferrol. Tanto é así que o xerente o segue a poñer a parte privada, que os informes que se solicitan non se dan traslado, cousas máis anecdóticas como que fai o que lle dá a gana cos escritos en castelán, sen ningún pudor, malia que se lle diga reiteradas veces que a ordenanza de normalización lingüística deste Concello obriga a comunicarse en galego coa administración. Entón, creemos que a moción é a caída por iso, porque é importante
a transparencia para coñecer nós como grupos políticos e representantes da cidadanía, pero tamén, sobre todo, as persoas que tratan de vivir dun sector que está en declive e que non ten ningún impulso por parte das administracións públicas, pois coñecer esas causas e que alguén se faga responsable dun vertido que tivo lugar hai 6 meses. Non quero pensar se algún día pues, se repite esa desgraza do Prestige, se tardará ao mesmo tempo en xestionar, pues sería algo irreversible. Por lo tanto, creemos que é necesario cada un dos puntos da moción e que se nos dea traslado xa deses informes que tanto anunciou o Concelleiro de Servizos nas sucesivas comisións e que ainda non temos nin o primeiro papel en relación con este tema. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rey. Ben, bueno, en primeiro lugar, decir que nos imos votar a favor desta moción, aínda que creo que algo máis teríamos que facer e algunha reflexión máis teríamos que facer. Imos ver, a ver, é certo que durante os últimos meses, casi diría xa anos, se ten exixido que o goberno local dé algún tipo de explicación respecto da situación que se produce na ría de Ferrol producto do funcionamento dunha infraestructura como a depuradora que é evidente que ten deficiencias. Non é a primeira vez que se producen verquidos na ría e non é a primeira vez que a clasificación do perímetro que circunscribe a nosa costa muda. Non se sabe exactamente por qué, pero cando todos e todas creo que xa intuímos cal é a razón. É evidente que hai un problema de fondo para a xestión dunha infraestructura como esta depuradora que por parte do Bloque Nacionalista Galego advertimos desde o inicio da execución desta infraestructura. Advertíamos que o desenvolvemento dunha infraestructura xestionada e un modelo que se sustentaba nunha rede unitaria era insostible. Era insostible económicamente. A evidencia é que a situación económica da empresa Mafesa é unha especie de despropósito, unha especie de bola de neve que nun triple salto mortal vostedes decidiron facerse cargo de súa débeda pagando 5 millóns de euros a parte privada, pero desde o punto de vista medioambiental as consecuencias tamén son evidentes. E no fondo, o problema, independentemente de que vostedes nos acheguen informes que non achegan e que se comprometen a chegar, no fondo, o problema é moi obvio. Si nós estamos mandando a depurar a esta infraestructura un volume de residuos que esta infraestructura é incapaz de xestionar, a solución que se adopta é facer vertidos de maneira directa á ría. Eses vertidos de maneira directa provocan o incremento dos niveis de contaminación, tanto de coli como que implica para a clasificación deses ámbitos e, por tanto, ou ben se asume a necesidade de facer unha transformación do sistema ou a solución vai a ser moi complicada. E, sobre todo, porque aquí hai responsables directos que exceden a que ten de maneira evidente a empresa Mafesa. Aquí é responsable a Aquaes. Aquaes é unha empresa que desenvolveu esta infraestructura declarada de interese xeral en 1997 e que chegou a presentarse aquí cun enxeñeiro que nos aseguraba que o desenvolvemento dunha rede unitaria era perfectamente viable. As consecuencias estamos a vivir no momento actual e aquí é responsable Augas de Galiza, que é o titular da infraestructura, o titular desta depuradora que se xestiona por parte da administración local de Ferrol, independentemente de que o seu ámbito de implicación sexa tamén o Concello de Nerón, incluso supostamente o Concello de Neda. É dicir, por parte do goberno local o que se está a facer é obviar o problema, non se desenvolve ningún tipo de informe, non se achega ningún tipo de acreditación de que o que está a suceder
e o problema de fondo segue sen abordarse de maneira clara e contundente, que é a transformación do sistema de depuración do Concello de Ferrol nunha rede separativa, e segue sin transformarse, non segue sin transformarse, senón que as últimas infraestructuras que se desenvolveron, como foi o saneamento da Malata, se seguiron executando en base a un modelo que está obsoleto. Por tanto, eu o que lles solicitaría é que acheguen estes informes que se está a pedir a través desta moción, pero que aborden un problema de fondo que hai tempo que está oculto e que parece que ninguén quere mirar para él. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Sanjurjo. Moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, pois estivo vostede, señor Mato, 4 anos de alcalde e de presidente da empresa Emafesa, mareando a perdiz e acumulando millóns de euros. E agora, pois, se atreve a pedirnos a nós transparencia, non? O que hai que oír, señor Mato, a verdad, o que hai que oír. De verdade que non sei como se atreve vostede a falar de Emafesa, despois do estropicio económico que fixo, que deixou a empresa na quiebra máis absoluta. Atopamos unha empresa en causa objetiva de disolución e, ademais, unha empresa insolvente que non podía pagar as súas facturas. Por iso, entre outras moitas, debía 5 millóns de euros en facturas da luz. E que aínda hoxe estamos pagando. Yo conto porque para que funcione a depuradora, pois unha cousa bastante importante é que temos que ter luz e que hai que pagar a luz. Leva o señor Mato 3 anos dicindo que íamos devolver a depuradora Xunta. Pois mire, o que fixemos nestes 3 anos, o que fixo este alcalde como presidente da empresa, primeiro, aumentar a participación pública do 51 ao 92%, en vez de dar unha subvención que non era legal, que foi o que o anterior alcalde tentou facer. E segundo, blindar a financiación que non existía cando chegábamos, para que no 2030 poda ser 100% pública. Votaremos esta moción favorablemente, porque non temos absolutamente nada que ocultar. Non hai ningún problema en aportar cantos informes queiran. Se informa todos os meses a Augas de Galicia de todos os datos de caudales, analíticas, medio receptor e autorización de vertidos. Ata hoxe todos os informes indican normalidade dentro dos parámetros autorizados. Polo tanto, transparencia total. Todos os controles se están facendo conforme o que establecen as normativas legais, a autonómica, a estatal e tamén, por suposto, a europea. É dicirlle que durante os anos 2025 e 2026 non houbo ningún tipo de vertido de augas non tratadas, nin siquiera durante o apagón de enerxía eléctrica que houbo no 2025. Lle dixen nun pleno, señor Mato, que se algunha vez ten ansia de xogar as empresas, pois que se compre un Monopoly, pero que deixe a Emafesa fora do seu alcance, que estivo 4 anos tentando acabar con ela e case o consigue. Deixe de querer facer política coa empresa que tivemos que rescatar todos os ferroláns despois de pasar polas súas mans. Toda a transparencia pola nosa parte. Se viñera algunha comisión, señor Mato, o sabería. Respondemos a todas e cada unha das preguntas que nos fan os seus compañeiros e compañeiras sobre este tema en especial. Aínda a semana pasada respondín eu a unha pregunta que fixo o señor Costolla, pero claro, como vostede está ausente, pois oe cousas e fai mocións co que escoita por aí. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois, efectivamente, por moito que se esforce a súa voceira, que é un pouco aquí a reina do Clube da Comedia deste consistorio municipal, señor alcalde, vostedes o que foron unos auténticos incompetentes.
eu digo incompetentes porque o que fixeron foi din que non lle deron unha subvención a Emafesa, sen embargo, rescataron a empresa con 5 millóns de euros sen ter en conta pois moitas desas referencias que tiña a propia empresa, por exemplo, pois un plan económico financiero. Lle subiron un 40% o recibo de media a toda a ciudadanía, e ainda por riba se atreven a vir a este pleno cando vostedes mismos estaban en contra de que se reclamase aos concellos limítrofes, concretamente o Concello de Narón, unha débeda que agora se dan conta de que non somente había que reclamala, sino que había que dispor duns caudalímetros que se puxeron, yo lembro, no anterior mandato, en contra da opinión xeralizada. E agora, ainda por riba, falan de que dan toda a información. Non, mire, sabe perfectamente, señor alcalde, que eu o mantiven sempre informado en relación coa empresa municipal de auga, perfectamente o sabe, non era imprescindible, pero creo que é bon en democracia, e aquí o único que vexo eu é ninguna información. Saben vostedes que hai unha reclamación patrimonial por parte de un armador, que pode ser a primeira de moitas, en relación con un verquido de toallitas que se ten producido e que lle produciu a ese armador a perda completa dos seus aparellos e ter que estar varios días sen traballar. Hai unha denuncia interposta, se recabou esa información deste Concello e nesta corporación non houbo ninguna soa explicación. Por lo tanto, mire, déxense de facer aquí neste pleno titulares, propaganda, e dedíquense ao que teñen que facer. Eu non comparto en absoluto o que decía o señor Suárez. Agora, esta empresa é íntegramente pública, son vostedes os que toman as decisións, a ver se se empezan a tomar con un pouco de sentidiño, porque, se non, van a ser, como xa foron, todos os ferroláns os que van a ter que pagar a súa incompetencia. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Señor Suárez. Pois, menos mal que no punto 4 de recoñecemento extrajudicial se aconsellou deixar atrás o rancor e o odio, porque isto foi unha demostración desas palabras ditas. Vamos a ver, aquí a moción, según a miña capacidade lectora de interpretación, fala dun punto concreto, que é un vertido de toallitas, que foi, evidentemente, a falta da proba científica definitiva, todo apunta a que veu da edar. Eso é o que se trata de analizar, as causas, os responsables. Todo o demais son adornos, que podemos estar aquí falando da creación da empresa, do seu percorrido, de se pública ou non. Eu tamén discrepo co señor Mato, porque ainda que a titularidade sea 93% pública, os estatutos non mudaron. As decisións as segue tomando a parte privada e teñen a capacidade de bloqueo no Consello de Administración e seguimos presos de Socamés, ou como se chame agora a empresa, que ostenta únicamente o 7% o 8% e decide todo o que se ten que ver coa xestión do ciclo da auga. Eu non sei se todos vamos ás comisións ou non, pero as actas están aí e o que din é que se pediron sucesivamente moitas cuestións en relación con Emafesa, dende o BNG que pediu que poder visitar a EDAR, dende o Grupo Socialista que pediu os informes concretos, e as respostas sempre son vaguidades, que se falou coa cofradía e con Emafesa para pedir uns informes, que se van contratar, que bueno, non sabemos ni quen o vai facer, nin cando se van entregar, ni en que van consistir. Aquí o único que se trata é que por un feito puntual que ocasiona un dano medioambiental que ademais prexudica unha actividade económica concreta, se investigue, se aclare, se saiba quen son os responsables e en consecuencia se tomen decisións, nada máis. Grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, eu algunhas cuestións. En primeiro lugar, decir que si temos ou si o Concello de Ferrol ten que asumir facturas da luz exorbitantes como as que temos, é porque a alguén, algún iluminado, se lle ocurriu situar a depuradora de tal maneira que hai que bombear 45 metros de altura os residuos que se xeneran na cidade. En segundo lugar, decir que, bueno, a ver, transparencia do goberno do Partido Popular pouca. Xa se ten comentado aquí, se teñen demandado informes e documentación ao respecto de que o que está a acontecer de maneira constante e reiterada e nada se ten aportado. E en terceiro lugar, o que creo que cada vez se fai máis evidente e é que a xestión, o modelo, o sistema de depuración escollido para a cidade de Ferrol
é un sistema que non funciona. Levamos desde o ano 2004 12 anos a voltas con este tema, de todo tipo. Se fala da xestión por parte da empresa Emafesa, por parte privada da empresa Emafesa, que é evidente que é un desastre que continúa sin resolverse e que supostamente vostedes iban a darlle solución metendo debaixo da alfombra todos os problemas con ese rescate de 5 millóns de euros, pero meses despois seguimos aquí debatindo ao respecto de como se xestiona unha infraestructura que produce non só custes económicos que son inasumibles para a cidade, sino custes medioambientais que son inasumibles para os veciños e para as veciñas, incluso para os sectores productivos desta cidade. E creo que hai outra conclusión sobre a cal algún tipo de reflexión deberíamos empezar a facer, porque, vamos a ver, os responsables de esta infraestructura non é directamente o Concello de Ferrol, son outras administracións, tanto a Administración Estatal como a Xunta de Galiza. E outra evidencia é que durante todos estes anos a ninguén se lle pasou pola cabeza exixir responsabilidades tanto a quen construíu a infraestructura como ao titular desa infraestructura. É obvio que desde o Partido Popular e desde o goberno desta cidade non se lle vai exixir nada ao goberno da Xunta respecto do que está a acontecer na cidade de Ferrol. E se teñen a posibilidade de ocultar os problemas que se xeneran, e van a facer, pero o único que están a facer, como levan facendo desde que asumiron a xestión da depuradora na cidade naquel ano 2014 a través da imposición dunha nova taxa de depuración, e incrementar a gran bola de neve que a depuración leva supoñendo para os veciños e veciñas de Ferrol nesta cidade durante todos estes anos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Sanjurjo. Moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, señor Mato, non vou a respostarlle as súas faltas de respeto. Nós estamos aquí para traballar. Nós falamos coa xente e tamén co armador do que vostede fala e que estou segura de que non sabe nin como se chama. Este alcalde e este goberno sí recibimos aos veciños e sí escoitamos a xente. Imos ter o informe que solicitan e que xa temos pedido. Non tan pronto tivemos coñecemento a través da cofradía. E, señor Mato, conte vostede a verdad. Conseguimos que non saliera ningún euro do Concello para a empresa. En fin, esta mañana, antes do pleno, porque aquí empezamos a traballar temprano, aprobamos en Xunta de Goberno Local o convenio de colaboración co Concello de Narón. Non lle chegaba o señor Mato enfrentarse cos seus socios de goberno e tamén con nós cando estábamos na oposición, tamén quixo enfrentarse co Concello veciño para non conseguir absolutamente nada. Conte a verdade nas roldas de prensa. Conte a verdade. A súa demanda, señor Mato, era por 2 anos. E a fixeron mal. Tarde e arrastro. Mal no último mes de mandato, xusto antes de que os veciños e as veciñas de Ferrol lle quitaran o bastón de mando. Tarde e mal. Este alcalde, no primeiro ano de mandato, conseguiu demandar por outros 2 anos máis. E suspendimos o proceso para poder incorporar as lecturas reais. E o máis importante, este alcalde negociou e chegou a un acordo para garantir o presente e para garantir o futuro. Así que deixe en paz Emafesa, que moito traballo nos costou salvala e resolver todos os problemas que nos deixou, que aínda estamos pagando os seus pufos. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Turno de peche, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Pois efectivamente, volvemos ao mesmo. Unos incompetentes completos. Porque lle lembro, señor alcalde, que quen pagou aquí toda a conta, como sempre o fai, foi a cidadanía. Vostedes subiron o recibo, decían que abríamos unha guerra e agora se atreven a decir no colmo da desfachatez que chegaron vostedes un acordo. Home, despois dunha sentencia xudicial. Vai acordo e vaya forma de negociar. Pero efectivamente, eso é ter visión a longo prazo. Aquí se trata, señor alcalde, de que vai haber unha reclamación importante por parte de Diego. Chámase Diego, señora Sanjurjo, vostede non pronunciou o nome, pois chámase Diego, o armador que se dirixiu a nós. Por lo tanto, miren, eu creo que o que temos que saber é
si verdadeiramente está a funcionar ben a depuradora de Cabo Prioriño, si verdadeiramente se está asumindo toda a carga orgánica que se está a asumir. Bueno, xa que vostede din que teñen toda a transparencia, non sei se decirlle ao señor Costolla que esté tranquilo, que esas analíticas que pediu no mes de decembro seguramente chegarán no vindeiro mes de decembro. Señor alcalde, mire, non se pode enganar a todo o mundo ao mesmo tempo. Non se pode. Por moito que fagan vostedes campañas, falen da nova cidade, miren, estes problemiñas son problemas concretos. Hai un armador que vai a reclamar unha cuantiosa reclamación por perder os seus aparellos, non é o único, ten pasado en moitas circunstancias e, por lo tanto, poñase vostedes a traballar que a empresa municipal, do cal me alegro moito, a empresa municipal de auga xa é prácticamente íntegramente do Concello de Ferrol e son vostedes agora quenes teñen que tomar as decisións. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Procedemos á votación da moción. Votos a favor. Queda aprobada a moción por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto. Moción do Grupo Municipal Socialista para garantir a renaturalización obrigatoria dos proxectos urbanísticos e a protección do patrimonio verde de Ferrol. Expediente 2026-02-9305. Para a defensa da moción ten a palabra o señor Mato. Moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, pois outro tema moi concretiño para poder debatir hoxe neste pleno, non? É dicir, eu creo que expresamos todos unha inquedanza cando decimos que cada vez máis acabamos de vivir unha onda de calor tremendamente intensa na nosa cidade. Cada vez é máis necesario dispor dunha masa arborada que sirva como sumidoiro xustamente climático, sumidoiro de CO2 para poder revertir pois este cambio climático que está a mudar prácticamente as nosa forma de vida e que tanto custe está a ter en distintos espazos do noso planeta, non? Como xa temos dito en moitas ocasións, o arborado urbano é unha infraestructura verde esencial para afrontar os efectos do cambio climático. Ferrol debería de aproveitar pois todos eses espazos libres que dispón para poder xustamente revertir unha situación que se ven producindo nos últimos anos. Eu lembro perfectamente como hai 4 ou 5 corporacións, era obrigatorio que cada proxecto de urbanización tivera pois incorporada unha redacción en relación co seu arborado, con como incrementar a masa arbórea, cando había indicadores xustamente de incremento das zonas verdes, que eran, digamos, proxectos a medio e longo prazo que servían para que esta cidade fose un referente tamén a nivel galego en relación cos seus espazos libres. Sin embargo, os sinais de identidade deste goberno municipal son xustamente todo o contrario. Agora temos moitos máis coches onde non había e temos moitas menos árbores onde as había. E, polo tanto, hai que revertir urxentemente esta situación, porque vamos contrasentido do que se fan o resto das cidades, xa non solamente en Galicia, sino en todo o país. Creo que si nosotros empezáramos a falar do que ten pasado en Irmandiños, en Amboaje, na Plaza de Rosalía, en Mougá, en Caranza, no Inferniño, todos teríamos na cabeza que vostedes eliminaron prácticamente a meirande parte das árbores que tiña esta cidade neses espazos. E, por lo tanto, é urxente que se revirta esta situación. As árbores son un patrimonio natural importante, cada vez máis. Esta cidade se caracteriza porque prácticamente en todas as rúas se pode xa directamente aparcar, o vehículo está a ocupar o espazo que anteriormente tiñan que ocupar os peóns ou as propias árbores e, por lo tanto, hoxe queríamos vir aquí a este pleno para tratar de chegar a un acordo de xeito que, de algún xeito, isto se revirta, esta cidade cambie e mude no sentido que están a facer o resto das cidades. Temos que avanzar cara a un modelo urbano moito máis verde e resiliente,
que é xustamente o que non está a pasar aquí. Vostedes están intervindo, teñen axuda de todas as administracións para poder facer proxectos de urbanización, e o que votamos en falla é que haxa pois, un proxecto paisaxístico, que haxa un proxecto de rexeración vegetal, de xeito que haxa non tanto percorridos, mesmo para bicicletas, non? Sino moitas máis zonas verdes, zonas de paseo, incluso moitas máis árbores. Porque ese modelo xa está esgotado. E, polo tanto, pedirlles a todos que se sumen a esta iniciativa, creo que é fundamental e creo que ese é o modelo de cidade que queren os ferrolás e as ferrolás. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Matos. Señora Purriños. Moitas grazas de novo. Pois, bueno, eu creo que poderíamos comezar a defensa desta moción dicindo o que acaba de dicir o señor Mato, que tipo de cidade queremos. É evidente que hai que reflexionar xa de urxencia o que está pasando neste concello e o que está pasando nesta cidade co tema do medio ambiente. En xeral, e en concreto, se nos centramos na moción, pois na protección do patrimonio verde. É evidente que os partidos da oposición temos unha sensibilidade con esta temática e así o mostramos coas diferentes preguntas nas comisións pertinentes, notas de prensa e, por suposto, moitas desas mocións que viñeron a este pleno para falar do cambio climático, das diferentes talas da cidade, da proliferación das especies invasoras, de podas erráticas, como pasou, por exemplo, na Vella da Mariña, dos vertedoiros incontrolados, da implantación dun parque de bicicletas eléctricas e un longo etcétera. Nun contexto de emerxencia climática, como ben acaba de comentar o señor Mato, as cidades que avanzan son aquelas que apostan por gañar sombra, aumentar as superficies verdes e por integrar a naturaleza na planificación urbana. Por iso, resulta preocupante que en Ferrol se este producindo unha perda continuada de arbolado consolidado en distintos puntos da cidade, sen que exista unha estrategia clara de compensación e renaturalización. Cada intervención urbanística debe ser unha oportunidade para mellorar a cidade desde o punto de vista ambiental. Se unha actuación obriga a retirar árboles, que, bueno, pode ser o máis lóxico e normal do mundo se vai facer unha actuación, a cidade debe gañar máis arbolado, máis sombra, máis biodiversidade e máis espazos verdes dos que tiña antes da obra. Non menos, como está a pasar en moitos espazos, por exemplo, a Plaza de Rosalía. Non se trata só de plantar árboles, tamén de facelo ben, escoller as especies adecuadas, crear os espacios de sombra como falamos, aumentando a permeabilidade do solo, favorecendo a biodiversidade e preparando a Ferrol para os desafíos climáticos das próximas décadas, que parece que xa están chegando. A realidade é evidente, temperaturas aumentan, as ondas de calor son cada vez máis frecuentes e as cidades deben prepararse para este escenario. Cada árbore que conservamos e cada novo espacio verde que creamos é un investimento en saúde pública, en calidade de vida, en resiliencia urbana. Falamos dunha cidade máis fresca no verán, máis saudable para a cidadanía, especialmente para a xente máis vulnerable, como nenos, nenas e persoas maiores, máis atractiva tamén para vivir e máis preparada para o futuro que nos agarda. Por todo isto, Ferrol en Común apoia totalmente esta moción e votará a favor. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Purriños. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, decir que desde o Bloque Nacionalista Galego íamos a apoiar esta moción porque creo que se hai algún, como anterior, se hai algún tema sobre o cal levamos insistindo a necesidade de cambiar o modelo de cidade e a perspectiva de futuro, a necesidade de incorporar a infraestructura verde como un elemento de planificación urbana para o Concello de Ferrol. Tanto é así que lles temos proposto desenvolver cerca de 500.000 metros cuadrados de zonas verdes no conxunto do Concello, incluindo a zona urbana e a zona rural, pero claro, para iso habría que ter tomado decisións estructurais como convertir espazos centrais da cidade como Sánchez Aguilera nun gran pulmón verde que seguramente sería un elemento de vanguarda e singular nunha cidade como Ferrol e resolvería moitos dos problemas que a día de hoxe estamos a ver cada vez de maneira máis evidente provocados por este proceso acelerado de cambio climático. Temos advertido xa en moitas ocasións que na cidade de Ferrol existe unha distorsión entre o que supostamente é a realidade e supostamente é a planificación. Temos feito mención ao ranking de cidades europeas clasificadas polo número ou pola porcentaxe de zonas verdes que constitúen o seu ámbito territorial e feito constancia de que a realidade de Ferrol nese ranking de 866 cidades
ocupamos o posto número 818 de zonas verdes reais, cando, desde o punto de vista da planificación, supostamente estamos nun posto bastante máis elevado que o 213 e que, ademais, si fósemos capaces de dar cumprimento aos requerimentos da OMS de zonas verdes por habitante, seríamos capaces de evitar aproximadamente 23 mortes o ano por causa de as condicións climáticas nas que a día de hoxe estamos a vivir. Creo, por tanto, que vai sendo hora de que por parte do goberno local se asuma isto como unha necesidade e como unha prioridade. Vostedes, desde o Partido Popular, o que levan facendo basicamente desde que chegaron ao goberno da cidade é dar cumprimento por obriga a aqueles requerimentos que o marco normativo actual lles exixe. Aqueles requerimentos que para supostos proxectos de urbanización ou desenvolvemento de novos ámbitos teñen a obriga de cumplir. Pero é obvio que diante da súa práctica e do que teñen feito en ámbitos que xa se teñen citado aquí, como mesmo a Praza de Rosalía de Castro, a Avenida de Compostela, o Paseo de Imardiños ou tantos outros, ou enunciados que se teñen feito en medios de comunicación por parte de representantes deste goberno local, vostedes non teñen unha preocupación pola situación da infraestructura verde nesta cidade e ademais da interconexión deses espazos verdes. E creo que, en todo caso, se vostedes non teñen esa preocupación, non está mal que poidan rectificar. Porque creo que o importante sería que, cando menos, desenvolveran un mínimo criterio ou, cando menos, un mínimo proxecto de cidade pensado desde esta perspectiva, unha mínima planificación, un mínimo plan de desenvolvemento de zonas verdes na cidade de Ferrol e que nos permita, cando menos, ter unha perspectiva de futuro na cal poidamos chegar a algún punto de encontro. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Ten a palabra a concelleira de Urbanismo. Moitas grazas, señor alcalde, moi bons días a todos. Bueno, empezar dicindo que este goberno pois non comparte nin o fondo nin a forma desta moción. Ferrol está a desenvolver neste mandato unha política real de recuperación, mellora e ampliación do seu patrimonio verde, con máis planificación, máis medios, máis respaldo técnico e actuacións concretas que xa se están vendo en distintos puntos da cidade. En primeiro lugar, compre lembrar que este goberno desbloqueou por fin o contrato de mantemento de zonas verdes, case 19 millóns de euros que permiten dotar a Ferrol dun marco estable e potente para o cuidado do verde urbano, mellorando os medios, a planificación e a capacidade de resposta municipal. A isto hai que engadir outro avance importante, que é que por fin o Concello conta cunha enxeñeira agrícola incorporada á súa estrutura técnica. Unha praza que levaba anos vacante e que este goberno decidiu cubrir para que as decisións en materia de arborado, especies, reposicións e deseño paisaxístico se adopten con criterio profesional e con rigor técnico. Este traballo xa se está a notar sobre o terreo. Un exemplo claro é a recuperación do Bertón, unha zona que durante anos estivo abandonada dende o punto de vista do mantemento, con deterioro acumulado e escasa atención ao espazo verde. Hoxe, pola contra, o Bertón comeza a lucir como merece, incorporando por fin a dinámica municipal de conservación e posta en valor dos espacios públicos e das zonas verdes. Tamén recuperouse o pulmón verde de O Montón, cobradoiro de emprego, zona tamén abandonada. Tamén é importante poñer en contexto as grandes actuacións que este goberno está a impulsar. No caso de abrir Ferrol ao mar, no seu conxunto, o proxecto suma máis de 20.400 metros cadrados de novas zonas verdes, áreas multiusos e novos espacios de estancia. En canto arborado, o proxecto suma máis de 150 árbores. Estamos, polo tanto, ante unha operación que non só abre Ferrol ao mar, senón que tamén gaña cidade, gaña verde e reforza a infraestrutura ambiental urbana.
E tal e como acaba de dicir o señor Mato, non? Pois gañamos espazo de paseo, espazo de carris bicis e espacios de zonas verdes. Este é o noso modelo de cidade. No ámbito da recuperación e da rexeneración urbana, pois a cidade do deporte, Fimo, por exemplo, tamén se crean 2.174 novos metros cadrados de zonas verdes. Na cidade náutica recuperamos 13.000 metros cadrados de zonas verdes. A Praza Rosalía de Castro, o proxecto recolle a renovación de 408 metros cuadrados de zonas verdes e a reposición das 20 árbores por 20 novos exemplares, dentro dunha actuación de reurbanización e humanización que busca adaptar a praza ás necesidades actuais. Outro exemplo moi relevante pois é o pulmón verde de Catabois, que se está a recuperar con unha actuación de gran alcance. 13.387 metros cuadrados, no cal se prevén 11.158 metros cuadrados de zonas verdes e 2.229 cuadrados de parque canino, ademais de sendas peonís e ciclistas, áreas de lecer e novas plantacións. Nas Pías, o goberno local conseguiu introducir unha resposta moito máis ambiciosa da que existía inicialmente. Alí executáronse a plantación de 100 árbores, reforzando a sombra e o confort urbano. E podría seguir dicindo proxectos e intervencións que este goberno está a facer o que xa fixo, pero tamén me gustaría resaltar que o Concello ven de presentar ao Ministerio as propostas no marco do Plan Nacional de Restauración da Natureza, o PNR, o que reforza aínda máis pois esta liña de traballo. E isto demostra que Ferrol non só está a actuar sobre o seu territorio inmediato, senón que tamén está a aliñarse coas políticas europeas e estatais de restauración ambiental, infraestructura verde e adaptación ao cambio climático. Moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois non é por nada, señor alcalde, pero eu creo que o modelo de cidade deste goberno está clarísimo. É dicir, moitas menos árbores en xeral en todo o espacio urbano, porque a señora concelleira ao final fala de que vai a recuperar zonas verdes que, en fin, sumando superficies, non, que xa eran zonas verdes, en realidad. Ou no Montón hai máis árbores agora que os que había antes. Hai máis árbores no Montón. Mire, sí, hai máis árbores no Montón. Señor alcalde, con eses cálculos non me extraña que vostedes teñan algún lugar paralelo. Si creen vostedes que no Inferniño hai máis árbores agora que os que había antes, e se creen vostedes que en xeral na cidade hai máis árbores agora dos que había antes, é que a verdade é que tiñan que pasear un pouquiño máis. Miren, eu non estou en contra de que haxa carriles bici. Non estou en contra de que haxa carriles bici. O que sí que estou en contra é de que asfalten vostede hasta os pés dos viandantes como teñen feito en toda a cidade. Vamos, vou expoñer un exemplo moi sinxelo, moi sinxelo, do que xa temos discutido moito. Lembran vostedes ese espacio que agora teñen cortadiño aí na Rúa Iglesia, que teñen con conos? Bueno, pois aí o proxecto contemplaba árbores. Agora hai conos, porque vostedes quixeron facer aparcadoiros. E claro, falan das Pías e din que melloraron o número de árbores, claro, porque tamén melloraron e moito o número de aparcadoiros, que fixeron aparcadoiros ata onde non estaban previstos, e multiplicaron as rotondas por 2 de diámetro. E, por lo tanto, mire, señor alcalde, eu creo que vostede podería dar un pequeno paseo, un pequeno paseo por a cidade de Ferrol e verificar se verdadeiramente é así. Vamos, pode ir concretamente a un sitio que eu sei que lle vai a gustar moito, Amboaje. Aí pode ver perfectamente cal é a súa política de arborado, ou pasar hoxe mesmo polo Cantón, donde as podas, xa non sei se son podas de mantemento ou son podas de fenecemento, para que se me entenda ben. O seu modelo de cidade está clarísimo. É un modelo que está pensado para os vehículos, en contra do que verdadeiramente están desenvolvendo todas as cidades e que agardo que vostedes corrixan. Porque nin incrementaron as zonas verdes, en absoluto, están vostedes traballando sobre zonas verdes xa existentes e, dende logo, vamos, non me pregunta a min, pregúntelle a xente. Este concello, se se caracterizou en estes últimos anos por algo, foi porque só lle quedou asfaltar os pés da xente. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Señora Purriños.
Moitas grazas. Bueno, eu creo que o importante é que en cada actuación non remate cun soldo negativo ambiental. Pois concordo co señor Mato. Non está sucedendo eso. Moita zona verde, pero cando se fai unha actuación din que se repón, non se repón. Así pasou en Amboaxe, así vai a pasar na Plaza Rosalía de Castro, despois as podas masivas, donde pedimos documentación, donde pedimos información e tampouco se nos deu, por exemplo. Por outro lado, tampouco se está falando nada de políticas de medio ambiente, que debería ir este balance do que fala o Partido Socialista. A única política de medio ambiente que hai neste Concello foi celebrar o día 5, o Día Mundial, plantando unhas árboles. Ainda encima cun cole concertado, que tamén o vou dicir. Entonces, eso foi a política de medio ambiente que hai neste Concello. Eu creo que é unha moción moi acaída, o patrimonio verde merece a mesma planificación que outro tipo de infraestructura pública e non se está a facer como tal. Entón, eu creo que, bueno, a reflexión eu creo que é importante. Grazas. Grazas, señora Porriños. Señor Rivas. Grazas, señor Rey. Ben, eu únicamente 3 ideas. A primeira, que creo que neste ámbito, igual que en outros, como pode ser incluso a rehabilitación, é importante pensar que a conservación, a recuperación e incluso a ampliación deben ser criterios prioritarios á reposición. É dicir, antes de pensar en repoñer, sería importante que pensaran en conservar e ampliar o que hai. E tampouco creo que sea o criterio da reposición algo como para estar orgullosos e orgullosas e empregando como elemento fundamental da súa política medioambiental. En segundo lugar, creo que é importante que vostedes empecen a pensar na planificación en función das necesidades que pode ter a veciñanza. Que é obvio que non é o mesmo vivir na zona rural do Concello de Ferrol que vivir no centro urbano. E no centro urbano non é o mesmo vivir en barrios como o Encanido que en barrios como o Inferniño. E, por tanto, existindo criterios como pode ser as 0,5 hectáreas nun radio de 300 metros cuadrados accesibles a todos e a todas nós desde o noso domicilio ou outros, creo que é importante que empecen a desenvolver algún criterio para planificar o futuro da cidade. E, por último, un pouco, creo que é importante que esta planificación para o desenvolvemento destas zonas verdes na cidade se faga tendo en conta que isto é unha infraestructura como calquera outra, igual que vostedes planificaron, aínda que mal, a depuración, da mesma maneira en que teñen vostedes un plan de mobilidade que tamén, vaya por Dios, pero cando menos teñano en conta e empecen a pensar que esa planificación é fundamental para desenvolver as zonas urbanas na cidade e, ademais, a súa interconexión. E, por tanto, e remato, eu que lles pediría é que cambien o criterio que levan empregando desde que chegaron ao goberno desta cidade e empecen a ter algún, porque o problema é que creo que carecen deles. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora concelleira. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, la verdad, eu falo con datos que están a vosa disposición. Non falo con invencións que é o que están a facer vostedes. Os datos están aí, os datos están para ver, e yo os invito a todos a dar unha vuelta por la ciudad y a contar el número de árboles que se han plantado y a contar el número de zonas verdes que se han recuperado. Todos invitados. Damos un paseo, vamos por todos los barrios y vemos todo, sin ningún tipo de problema. Señor Mato, vostede ten que salir máis do barrio da Madalena e ir ao Montón, e ir ao Bertón, Se quere vamos, os invito a un café luego y damos un paseo y vamos a contar todos juntos el número de árboles que este gobierno plantó. Todos juntos. Son datos, non son contos, que é o que vostedes están a facer sempre. Entonces, bueno, este goberno o que está a facer é do patrimonio verde unha prioridade. Fíxose, como dixen antes, o
o Plan Nacional de Restauración da Natureza, incorporouse unha enxeñera agrícola, que por que vostedes non a incorporaron? Se tanto a política medioambiental era tan unha prioridade para vos, por que non a puxeron en plantilla? E por que non sacaron adiante o contrato de zonas verdes? Aquí todo o mundo dá leccións, pero os que fixeron o traballo fomos nos lombos. Esa é a realidade. E non hai, se dan unha volta para a cidade, ven o que han mellorado todas as zonas verdes de la ciudad. Así que nada máis, muchas gracias. Moitas grazas, señora concelleira. Señor Mato, turno de peche. Moitas grazas, señor alcalde. Xa lle digo que sí, que acepto café o paseo. Vamos a empezar pola Praza de Rosalía e vamos a estar ali todos á sombra tomándose café. Mire, señor alcalde, isto non é falar por falar, é dicir, eso vale para os bares, non para aquí, Seguramente saio eu máis, como é lógico, porque se salira vostede máis sería porque pouco traballaba, señora concelleira. Seguramente saio máis por la cidade que o que fai vostede, porque vostede ten un traballo complicado que hai que facer e, polo tanto, terá menos tempo. Miren, non lle pregunten a ninguén se vostedes respetan o medio ambiente ou non o respetan. Me preguntaba que por que non tiñamos contrato de zonas verdes. A min, mire, cóllase vostedes os plenos nos que se trouxeron aquí o contrato de zonas verdes e saberaio. Señor alcalde, eu fago unha proposta en positivo. Creo que esta cidade debería de retomar o camiño das cidades do século XXI. O cambio climático é unha realidade, por moito que vostedes non o queran ver. E, sinceramente, creo que é un pitorreo que vostedes digan aquí hoxe que esta cidade, nestes 3 anos, gañou en zonas verdes, porque pasou todo o contrario, señor alcalde. Aquí, nesta cidade, o que se fixo foi mutilar moitas árbores que tiñan 40 ou 50 anos, porque vostedes directamente, e que non lles gustan, pensan, como xa dixeron, que as árbores son para as pradeiras, que o teñen dito. Por lo tanto, señor alcalde, estes asuntos son asuntos a medio e longo prazo. Señora concelleira, non hai máis que ver o proxecto de urbanización do Sánchez de Aguilera para saber que vostedes teñen entre as súas prioridades calquera cousa menos o medio ambiente. Mais nada, moitas grazas. Imos a proceder á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Queda rexeitada a moción por 11 votos a favor. 12 votos a favor e 13 en contra. 11. 11 a favor e 13 en contra. Pasamos á seguinte moción, señora secretaria. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á mellora do transporte público na época estival. Expediente. Gustaríame pedir que se adiantase o punto número 14 do CEIP Juan de Lángara para presentar agora, se non Ferrol en Común non ten ningunha inconveniente. Non hai problema. Moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común para a intervención urxente no peche perimetral, reparación de pavimentos e desbloqueo do uso comunitario do CEIP Juan de Lángara, expediente 2026-029310. Ten a palabra a señora Purriños para a defensa da moción. Pois nada, moitas grazas. A moción que presentamos hoxe fala dun centro educativo da nosa cidade, pero tamén fala do barrio de Canido e dunha forma de entender unha posibilidade que teñen os equipamentos públicos. O CEIP Juan de Lángara é moito máis que un colexio, é un espazo de referencia para Canido, un lugar onde se desenvolven actividades educativas, deportivas e sociais, grazas ao traballo de entidades e colectivos que contribúen a facer barrio e comunidade.
Falamos dun equipamento público que ten capacidade para prestar aínda máis servicios á cidadanía, especialmente nun momento no que Canido está a experimentar importantes transformacións urbanísticas e demográficas. Por iso, consideramos que as instalacións do centro deben ser coidadas, protexidas e aproveitadas ao máximo. Primeiramente, porque é un centro educativo e ten que ter a máxima seguridade para as crianzas, como así o leva reclamando xa hai tempo a AMPA deste centro. E segundo, polo número tan elevado de persoas que participan nas distintas actividades. Podemos falar, por exemplo, da rondalla Soelas, que ten unha participación de mulleres moi ampla, do rugby de base, bueno, etc. Porén, a realidade actual é que existen problemas evidentes que impiden este aproveitamento. O primeiro deles é o deterioro do peche perimetral. A entrada continuada de Xabaríns está a provocar danos sobre todo nas zonas verdes, nas instalacións e nos espacios exteriores do centro. Estamos a falar dun problema que afecta a seguridade das persoas usuarias e o correcto funcionamento dun equipamento público, polo que é necesario que se aborde esta problemática dende a administración competente, que neste caso é a Xunta de Galicia, e este Concello ten que instar a que se tomen ditas solucións. O segundo problema é o mal estado de algúns pavimentos e zonas de tránsito que non garanten a seguridade e tampouco a accesibilidade universal deste espazo, especialmente no camiño de acceso dende o portal de Xoane e na zona frontal situada fronte á estrada de Catabois. Pero tamén queremos ir máis alá da simple reparación de deficiencias. Como ben falamos, é importante desbloquear o potencial comunitario do CEIP Juan de Lángara. Queremos que as súas instalacións poidan seguir acollendo actividades culturais, sociais e deportivas promovidas por as diferentes entidades da cidade como se está a facer. E queremos que estas actuacións conten cun financiamento específico por parte deste Concello. Por todo isto, solicitamos o voto favorable para mellorar a seguridade e preservar este equipamento, para que se poida seguir utilizando para impulsar o deporte de base e as actividades sociais e culturais a parte das educativas. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Purriño, por parte do BNG. Ten a palabra a señora López González. Moitas grazas. Bueno, grazas tamén a Ferro en Común por poder modificar este punto. Quería comezar que esta moción, bueno, é produto dun desleixo que teña que traerse a este pleno. E digo desleixo por non utilizar outra palabra que sería un pouco máis idónea. Digo isto porque, se non recordo mal, dende comenzos deste curso 25-26, a AMPA do Colexio do Juan de Lángara xa falaba desta necesidade de mellora das instalacións do centro. Neste curso creo que tamén a Asociación de Veciños de Canido, coa súa intrabarrial, recollían sinaturas para mellorar e utilizar estes espacios do centro educativo que están infrautilizados, pola que saiu tamén polo seu deficiente estado, unhas sinaturas e un apoio que tamén solicitaron a outros centros educativos do barrio como o Cruceiro de Canido, que a súa AMPA tamén apoiou. E voltando sobre o que non teríamos que estar debatendo este punto xa aquí, porque iso xa tería que estar arranxado e non se fixo. Agora xa sabemos a onde van as peticións que se formulan na Consellería de Educación, no Consello Escolar, ao infinito máis alá do non facer nada. E por iso non imos ter un Consello Escolar ata setembro, porque dalle igual convocar nunha tarde e noite de celebración, dá igual convocar aínda a pesar de ter unha ola de calor. Esta dase por satisfeito porque, como se convocou, xa que está, pois se non se celebra é por culpa dos demais que non asisten. Non hai culpa alguna en poñer unha data complicada ou máis nunha situación de alerta vermella. Así que sí, por todo isto é que se ten que traer este punto e que se soliciten non só a AMPA e do centro, senón tamén entidades varias da cidade. Sabemos que o Concello ten que facerse cargo do mantemento dos centros educativos. De primeira, o Concello manter así un centro de ensino onde acoden menores que non sexa mellorar a súa accesibilidade e demais. E non creo que este sexa considerado como mantemento aceitado cando isto pois non se pode percibir, non é accesible, está o peche perimetral roto, etc. Así que, como tamén fan con outras obras, tamén poden reparalo de forma urxente e poidan deixar de estar infrautilizado e as crianzas poidan desfrutar do seu centro nas mellores condicións. E este verán podería ser a data idónea que o centro pois mellore e ao non ter o seu uso continuado poidase comezar o curso próximo nunhas mellores condicións do que o anterior. Moitas grazas.
Moitas gracias, señora López. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Mato. Moitas gracias, señor Teniente Alcalde. Nada, moi brevemente, simplemente para decir que, bueno, sempre agradecerlle ao Grupo de Ferrol en Común ter presentado esta moción, que é moi acaída, especialmente tendo en conta que ese centro público está chamado a ser un dos centros públicos con maior ocupación nos vindeiros anos, non? A medida que vaya medrando pois desenvolvéndose ese barrio do Sánchez Aguilera, pois ese centro público vai a ser pois seguramente un dos máis demandados da cidade, non? E polo tanto, pois eu tamén considero relevante que o goberno aposte por abrir eses espazos públicos, como teñen feito todos os gobernos, e aproveitar tamén para mellorar pois esas instalacións deportivas que agora mesmo pois están usando distintos colectivos da nosa cidade, non? Creo que se cumpriría facer unha análise de que demanda están a ter os colexios públicos na cidade de Ferrol para tamén, digamos, saber que melloras ou como se pode de algún xeito facilitar ás familias pois a incorporación de nenos e nenas a estes coles públicos. Creo que dende hai algún tempo hai algún cole público que está a perder un número importante de alumnos. Non é o caso do Juan de Lángara, que, como digo, creo que no futuro vai a ter máis alumnos, pero sí que creo que deberíamos de saber que coles desta cidade pois están a perder alumnos. Este non é o tema da moción, pero creo que é importante promover e saber concretamente como e cal é a demanda deses coles públicos, non? Porque creo que ese é o noso papel como administración, si non directamente implicada, si colateralmente implicada, non? Tal e como decía a voceira tanto a voceira de Ferrol en Común como do Bloque Nacionalista Galego, pois eu tamén estou de acordo en que paga a pena destiñar recursos públicos a mellorar este centro, especialmente naquilo no que sexa posible, sin perder de vista que vostedes que poderían reclamar de administración autonómica que fixese fronte pois a digamos, reparacións urxentes dentro do centro que tamén son importantes, non? Porque é un centro que ten moitos anos, que ten algúns espacios comuns bastante deteriorados, como digo, está chamado a ser un dos centros educativos que vai a ter máis demanda ou que é previsible que teña máis demanda nos vindeiros anos. Por lo tanto, significar que imos a votar favorablemente a todos os puntos da moción. Mais nada, moitas grazas. Pois moitas gracias, señor Mato. Polo Grupo de Goberno ten a palabra a concelleira de Educación. Moitas grazas, señor Teniente Alcalde. Moi bo día a todos e a todas. Eu, primeiramente, quero decir que vou ceñirme á moción, aínda que é un batiburrillo de puntos. En primeiro lugar, quero manifestar que compartimos o espírito desta moción e a vontade de seguir mellorando as instalacións educativas da nosa cidade. O CEIP Juan de Lángara é un centro importante para o barrio de Canido e para o conxunto de Ferrol, tanto pola súa función educativa como polas posibilidades que ofrece para actividades sociais, deportivas e comunitarias. Tamén considero necesario poñer en valor que este centro xa foi obxecto de importantes actuacións nos últimos anos. No ano 2021 realizáronse investimentos por parte da Xunta de Galicia de 1.300.000 euros. E, máis recentemente, neste mesmo mandato, executouse o arranxo das pistas exteriores de acordo coas necesidades trasladadas pola dirección do centro naquel momento. Ademais, realizáronse actuacións complementarias que foron máis alá do proxecto inicialmente previsto naquel momento consensuado coa súa dirección, e moitas destas actuacións foron atendendo as distintas demandas da comunidade educativa na actualidade. Por exemplo, a pista exterior noroeste, que é a pista grande, houbo a limpeza do contorno exterior, levantado da barandilla metálica, colocación da barandilla, demolición do murete perimetral, reparación dunha grieta na superficie deportiva, reconstrucción do murete, demolición da acera, bueno, en fin, porterías de fútbol sala e balonmano, rede do campo de voleibol, 1001 mellora por parte da pista exterior a pista pequena, o mesmo, reposición canaleta prefabricada, demolición canaleta de drenaxe, reparación de gretas, reposición do pavimento, marcado e señalización da pista de baloncesto, etcétera, etcétera, etcétera.
Así mesmo, desde outras concellerías do Concello de Ferrol continúase traballando para garantir o bo funcionamento das instalacións e a atención das necesidades que van xurdindo. Polo tanto, é xusto recoñecer que existe un esforzo continuado por parte das distintas concellerías para mellorar este equipamento público. Desde Deportes arranxaron tramos do peche perimetral, en certa medida, evitando así a entrada dos xabarís. A maiores tamén actuacións desde servicios e obras. Puxéronse as torretas de luz no campo de herba, porque non tiñan iluminación. Desde xardíns mantívose o campo de herba natural no mellor estado posible para que pudese servir como campo de entrenamento ao club de rugby. Podáronse os árbores e solicitouse que se podaran os que lindan xustamente coa pista pequena que interfería directamente coas obras e coa utilización. Desde Deportes arranxáronse os tableiros das canastas, sustituyendo un deles por outro novo. Cambiáronse as redes das canastas e puxéronse redes novas. Limpiáronse as malas ervas da acera. Puxéronse tramos de verxa en perímetro do cole para evitar a entrada de xabarís. Aínda así, con todas estas melloras, somos conscientes de ese peche perimetral debe ser cambiado. Como grupo político queremos deixar claro que creemos nas posibilidades do CEIP Juan de Lángara e compartimos a idea de seguir avanzando cara a un maior aproveitamento social e comunitario das súas instalacións, sempre desde a colaboración entre as administracións, a dirección do centro, a comunidade educativa e as entidades do barrio. Moitas gracias e nada máis por agora. Moitas grazas, señora concelleira. Imos a facer agora a pausa para abordar o seguinte tramo, porque estamos cerca das 12, tal e como quedáramos. Claro que me teño que ir. Sí. Moitas grazas, pois moi breve. Despois de darnos un paseo por Rosalía de Castro e tomar ese café, vamos ir a Juan de Lángara. A ver se está todo como di a concelleira, porque entón non sei, ese batiburrillo de puntos que vostede di, teños que dicir a AMPA do centro educativo, teños que dicir a todas as asociacións que firman este escrito, porque este escrito non é de Ferrol en Común, é de diferentes asociacións, é dicir, moi ben a propaganda, non, é de diferentes asociacións, non de Ferrol en Común. A propaganda moi ben dos investimentos da Xunta de Galicia, pero o mantemento dos centros educativos é do Concello de Ferrol. E o peche está roto, os accesos están mal e falta limpeza. Grazas. Moitas grazas, señora Purriños. Señora López. Bueno, a súa obxectividade de cara ás mocións da oposición é claramente negativa. Non se dixo que se ia ceñir a moción. Non dixo nesta moción que non se fixera nada. Esta moción non di que non se fixera nada no centro. Xa vostede explicounos en formato publireportaxe do que se fixo no centro. Pero se esta moción se trae é porque hai unha necesidade na parte de mantemento que é obrigatorio deste Concello. Vostedes escudan nas direccións da AMPA, pero que no Consello Escolar Municipal este tema xa saiu dende a AMPA do centro. Pero o caso que vos que tedes, aínda tampouco dixeron se van facer algo ou non por este peche perimetral neste verán. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Turno para a señora concelleira, brevidade, por favor. Pois nada, para rematar gustaríame destacar algo no que creo que todos os grupos coincidimos, que o CEIP Juan de Lángara merece seguir mellorando e merece seguir sendo un espacio seguro, accesible e útil para a comunidade educativa e para o barrio de Canido. Moitas gracias e nada máis. Moi ben. Turno breve de peche, señora Purriños. Nada, moitas grazas, concordamos, pero este escrito está redactado palabra por palabra e está polo rexistro, por se vostede o quere consultar. Grazas. Pois moi ben, votamos entón, votos a favor. A moción queda aprobada por unanimidade. Facemos un breve receso.
vieron, tenía un traumatólogo por si tenía alguna vena o algo roto. Moi ben, pois reanudamos o pleno. Punto 12. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á mellora do transporte público na época estival. Expediente 2026 29 33 4. Gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas.
Como sabemos, o transporte urbano nas cidades de máis de 50.000 habitantes é competencia municipal. O BNG ven reclamando dende hai moitos anos que este Concello debe exercer esa competencia para poder ofrecer un servicio axustado ás necesidades reais da xente. Non parece normal que, téndonos esta competencia, teñamos que estar negociando coa Xunta calquera cambio ou mellora necesaria que teña a nosa veciñanza. Para exercer a competencia do transporte, o Goberno non lle interesa ser grande cidade. Niso, os últimos gobernos valeulles con ser cidade pequeniña, delegando esta competencia na Xunta de Galicia. Polo tanto, tendo claro cal é o camiño que se debe seguir, neste momento queremos canalizar as peticións de moitos veciños e veciñas con algunhas melloras puntuais que non poden pasar por unha solución definitiva ao mal funcionamento do transporte na nosa cidade. Un destes problemas é a falla de transporte público que ten como orixe o destino o Castelo de San Felipe. Non se entende que unha das xoias do patrimonio local que é visitado cada ano por milleiros de visitantes careza dun servicio de transporte adecuado que posibilite a súa visita sin necesidade de depender do transporte particular, máximo cando a súa ubicación en torno non se adapta para acoller tantos vehículos como os que xunta ali, sobre todo na época estival ou nos períodos vacacionais. Como mostra desta situación, indicar que ás fins de semana ou festivos só hai un servizo en cada sentido e únicamente pola mañán, algo totalmente incomprensible cando se quere poñer en valor este ben de interese cultural. Outra mostra desta situación son os servizos aos principais areais da nosa cidade. O escaso número de servizos existentes únese a larga duración do traxecto ou os fan pouco atractivos e de pouca utilidade para quen queira ir á praia sen ter que depender do vehículo privado. Se ben é certo que a Xunta habilitou nos últimos anos un reforzo estival dun bus directo ás praias de Doniños e San Xurxo, esqueceu que temos outras praias que tamén son frecuentadas por milleiros de veciños e veciñas como son as de Covas e Esmelle. Hai un erro aí que pon San Xurxo, quere dicir Covas e Esmelle, que deberían contar cando menos con o mesmo servizo. É por isto que dende o BNG proponemos os seguintes acordos. 1. O Pleno do Concello de Ferrol insta o Goberno local a desenvolver as medidas oportunas para reforzar a liña San Xiao-San Felipe co obxectivo de aumentar as frecuencias e servicios nesta liña. 2. O Pleno do Concello de Ferrol insta o Goberno local a demandar da Xunta de Galicia o establecemento dunha liña de transporte estival que preste servicio ás praias de Covas e Esmelle. Nada máis e moita. Muchas grazas, señor Montero, polo Grupo de Ferrol en Común. Ten a palabra o seu voceiro, señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, é evidente que a mobilidade dentro do Concello de Ferrol e a súa contorna é un mal tamén estrutural, endémico, case podemos decir, que non ten ningún tipo de solución dende hai décadas. Esta moción que fala dun aspecto moi puntual e concreto vai ter o apoio de Ferrol en Común. Creemos que é insuficiente, dende logo, todo o que ten que ver co transporte urbano na época de verano, e que, ademais, únicamente en horario de tarde, no caso deste bus extraordinario do que se fala, eso, a todas luces, impide que se tome con normalidade o transporte público fronte ao vehículo privado. Non só o tema dos autobuses, temos o tema do tren, o tema do transporte interurbano, o tema das peaxes, que ao final o que está facendo que os poderes públicos non se sean capaces de dar un acompañamento a este suposto crecemento socioeconómico que estamos a vivir e que nos está illando cada vez máis do resto do territorio por esa falta de impulso e iniciativa. Por lo tanto, o noso voto a favor e agardemos que saia esta moción adiante. Moitas grazas, señor Reina. Moi ben, moitas gracias, señor alcalde. Bos días a todas e a todos, compañeros, compañeiras e persoas que nos acompañan e que nos siguen a través de internet. Dende o Grupo Socialista, hoxe queremos anunciar o noso apoio rotundo a esta moción presentada polo BNG. O facemos por pura coherencia e responsabilidade con Ferrol. Sabemos que o transporte público é un pilar fundamental para a calidade de vida, sustentabilidade e igualdade de oportunidades na cidade. O Castelo de San Felipe e os nosos areais como Covas e Esmelle son motores turísticos e de lecer esenciais. Non ten ningún sentido que na época estival a veciñanza e os visitantes atopen tantas trabas para chegar a eles sen depender do vehículo privado. Ter un único servicio de ida e volta polas mañás, as fin de semana
a San Felipe non é un servicio público, é unha barreira ao noso desenvolvemento. A Xunta de Galicia ten a competencia neste servizo actualmente, pero creemos que este goberno municipal non pode seguir poñéndose de perfil e hai que exixir que se produzan as melloras necesarias. É aquí donde me gustaría que o señor alcalde prestara atención neste punto, se pode ser, porque sabemos que é bastante habitual escoitar con contundencia as reivindicacións de cara a un tren do século XXI, a que Ferrol non pode ser discriminado. Vostede afirma que non pode ser condenado Ferrol ao illamento. Ese argumento, señor alcalde, dende o noso grupo o acompañamos plenamente. Creemos que Ferrol merece as mellores conexións ferroviarias e non nos doe en prenda facer esa reivindicación que é de xustiza para a nosa cidade. Pero que o que hoxe lle pedimos é que non debería, non pode aplicar unha doble vara de medir cando falamos de mobilidade para os nosos veciños e veciñas. Non se pode exixir firmeza ante o goberno central e mirar cara a outro lado cando falamos do goberno autonómico. A reivindicación do tren é unha reivindicación lexítima e necesaria, non temos dúbida. É unha inversión que ten que facerse, pero a reivindicación do autobús, vostede sabe perfectamente que é un deterioro que a Xunta de Galicia impuso a esta cidade. Nos tiñamos un servicio que funcionaba e se tomou a decisión activa de realizar unha modificación e sacar unha licitación que perxudicou enormemente aos nosos veciños e veciñas. Por todo isto, esperamos que dende o Grupo Popular apoien esta moción e que coa mesma contundencia e coa mesma vehemencia que reivindicamos unánimemente o tren, sexamos quen de reivindicar unánimemente o transporte colectivo público por carretera que merecen todos e todas os nosos veciños e veciñas. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Reina, escoiteino con toda a atención, non como outras persoas do seu grupo. Ten a palabra a señora Pieltain. Moitas grazas, señor alcalde. Bos días a todos e a todas, compañeiros e compañeiras de corporación e a todos os que están vendo o pleno dende aquí ou dende as súas casas. Como non podía ser de outro modo, pois dende este grupo compartimos o desexo de que os nosos veciños teñan o mellor sistema de transporte que se poida ter. E falamos de todo tipo de transporte, xa que falaron do tren. É verdade que é un obxectivo común de toda esta corporación polo que hemos pelexado e seguimos pelexando. Debemos dicir que é un tema, por certo, que segue sendo a ser desentendido dunha maneira totalmente xa ofensiva polo noso goberno central, pero centrándonos no autobús, como xa lles digo, non solamente o tema do tren, senón que queremos para a nosa veciñanza unha mobilidade máis sostible, máis cómoda e máis acorde coas necesidades dos ferroláns. En este senso, facemos unha labor diaria para a mellora do mesmo en colaboración coa Xunta de Galicia, que, como todos vostedes saben, é a administración que ten as competencias sobre o noso transporte metropolitano. E sempre tendo en conta as solicitudes veciñais e a viabilidade destas solicitudes. O noso obxectivo sempre vai ser a mellora da mobilidade dos nosos veciños, e nestas datas, por suposto, a mobilidade cara ás praias e aos espazos de interese turístico do municipio como é o Castelo de San Felipe, facilitando alternativas ao vehículo privado e promovendo o transporte público máis eficiente e sostible. Señores de BNG, podo asegurarlles que a Xunta de Galicia non olvida que nesta cidade existen máis praias que do Niños e San Xurxo. Que estas dúas praias nos meses de verán conten con máis servicios diarios responde á maior demanda que existe nestas datas e a resposta ás solicitudes veciñais, pero non significa que deixen olvidadas o resto dos nosos arenais. E se en algún momento quedan olvidados, teñan por seguro que nosotros os recordaremos.
Pero deixando aparte estas dúas praias, somos coñecedores das solicitudes das asociacións veciñais porque reunímonos semanalmente con elas. E por iso solicitamos xa fai un tempo un estudio por parte da Xunta de Galicia dunha liña reforzada de transporte na época de estival para Covas e Esmelle. Esmelle e Covas xa contan cun servicio de autobús durante todo o ano, pero creemos que este debe ser reforzado nos meses de verán, dado que ten máis demanda. E compráceme dicirlles que dita petición xa está sendo atendida pola Xunta de Galicia mediante un expediente administrativo oficialmente iniciado ao respecto. Este verán a empresa xa está efectuando paradas nas proximidades de Esmelle e de Covas que non están no catálogo oficial, que están neste expediente xa iniciado, coa finalidade de consolidar un servicio que xa está a prestarse e mellorar a información disponible para a nosa veciñanza. Como lles digo, a Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes da Xunta xa acordou, mediante resolución de inicio do expediente da modificación das condicións de explotación da concesión XG 642 Metropolitano de Ferrol coa incorporación das paradas Praia de Esmelle no Campín das Cabazas, O Vilar e Horizonte, así como a actualización das distancias e da estimación dos kilómetros anuais da devandita liña. Ademais, o citado acordo declara expresamente a urxencia do expediente, polo que se tramitará reducindo os prazos á metade. Por todo o anterior, consideramos que a demanda formulada no punto 2 da moción respecto do establecemento dunha conexión de transporte público cara ás praias de Covas e de Esmelle debe ou ben desaparecer ou ben ser enmendada, xa que se atopa en fase de execución administrativa e xa se están producindo este reforzo dos servicios. O máis acaído sería que o Goberno local, toda vez que o expediente xa foi iniciado, pois inste a Xunta o que realice un seguimento da tramitación deste expediente e que colabore coas administracións implicadas para que a posta en funcionamento das novas paradas e servicio se produza coa maior axilidade posible. En canto a San Felipe, todos sabemos que é un referente patrimonial e turístico da nosa cidade. A planificación dos servicios da liña de San Xiao-San Felipe busca o equilibrio entre a oferta e a demanda e a sustentabilidade do sistema. A liña conta na actualidade con 9 servicios de luns a venres e 2 na fin de semana, e os datos amosan que a media de usuarios de servicio por semana é de 4 persoas, reducíndose a 1 ou 2 na fin de semana. O coherente, danda a pouca demanda que hai nesa liña, entendemos que será consultar a Asociación de Veciños implicada para que diga cales son as súas verdadeiras demandas. E, obviamente, se a demanda aumenta, instaremos a Xunta de Galicia para que a oferta tamén aumente. Por lo tanto, non podemos votar a favor deste primeiro punto sen ter datos reais. O que si faremos, non lles quepa dúbida, será instar a Xunta de Galicia a continuar mellorando progresivamente a oferta de transporte público nas zonas costeiras e nos espazos de maior demanda durante a época estival, atendendo ás necesidades reais da veciñanza e das persoas visitantes. Se queren que engadamos este punto, nosotros votaremos, por suposto, a favor. Nas súas mans quedan as solicitacións modificadas. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Señor Montero. Mira, unha cousa, compartir o desexo non, vostedes son goberno, non teñen que compartir o desexo, vostedes teñen que traballar e facer que os desexos sexan realidade en todo caso, non? Para a demanda, me dice que claro, que en San Felipe que hai pouca demanda, claro, se non hai servicios non pode haber demanda, e que vostede fai trampa, claro, se ti tes onde ir e non tes onde vir e non tes horarios, claro que a demanda vai ser baixo. Primeiro hai que ter un servicio igual para saber cal é a demanda, non? Claro, eso pasa en todo o rural, eso pasa no ferrocarril, no de vía estreita, pasa en todo. Se non hai demanda, por que? Porque moitas veces non hai servizos. Como vai haber demanda? En canto á emenda que dice vostede, já aceptamos, se está traballando neso mellor, que se faga un seguimento diso, parécenos ben, eu creo que no caso de San Felipe non podemos estar de acordo. Pouco máis, non sei, se comentou aquí o do tren, eu non iba a entrar no do tren, pero bueno, no do tren a verdade é que nin o Partido Popular pide a transferencia do antigo FEBE, nin o Goberno do Estado fai nada por a liña Coruña-Ferrol. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Brevemente, únicamente para contestar esta public reportaxe da Xunta de Galicia unha vez máis,
A xestión do transporte por parte da Xunta nesta comarca é nefasta. Eso con datos, como lles gusta a vostedes, ou paseíños de café, vamos pola estación de bus e saber en que estado está, non hai cafetería, que se apechou, pero podemos logo achegarnos algunha preto. Creo que, bueno, ese alarde de que hai máis paradas con mesma frecuencia é un ganarse, non hai máis buses, hai novas paradas. Se en 3 anos e medio de mandato o único que foron que de facer é iniciar un expediente, pois creo que habrá que esperar outros 3 anos e medio para ver se temos un reforzo de bus. Por outra banda, quería incidir que está aprobada a Lei de Mobilidade Sostible, que eso sí que é responsabilidade total do Concello, que os centros de traballadores con máis de 200 persoas teñen que ter un plan de mobilidade negociado cos seus comités ou xuntas de persoal. Non sei se nese sentido van culpar tamén a Pedro Sánchez ou a Xunta de Galicia tamén está iniciando un expediente para solventalo. Pois nada, creo que ese triunfalismo non concorda co que se debe facer, que promover o uso do transporte colectivo fronte ao transporte individual, porque a xente non pode prescindir do transporte individual ante a falta de transporte colectivo. Nada máis. Muchas gracias, señor Suárez. Señor Reina. Sí, bueno, moi brevemente. Creo que o maior problema, o maior erro que se está cometendo por parte do goberno é comprar o argumento de que hai que medir a necesidade de transporte público en función do número de usuarios ou usuarias actuais. O transporte público é un dereito, non é un coste, non pode considerarse como un coste. Cando a cidadanía ten un servicio que lle permite planificar e utilizar o transporte público, o utiliza, está así comprobado en todas as cidades no que o transporte público funciona adecuadamente. O problema é que en lugar de priorizarse que haya un maior servicio, os factores de priorización foron, bueno, pois unha cuestión pura e meramente económica. Se puso en marcha unha serie de servizos, os servizos non funcionaron, seguen sen funcionar, e por ser unha administración amiga, por decirlo de alguna maneira, por ser unha administración gobernada polo mesmo corpo político que este Concello neste momento, en lugar de reivindicar as necesidades e as melloras que requeriría para que fora un verdadeiro dereito da cidadanía, o que se fai é mirar para outro lado. Eso, a verdade, que creo que é digno de lamentar. Só hai que analizar que pasou co servicio de transporte público, co tema da folga, e si a Xunta de Galicia devolveu un só carto ou cobrou máis a administración local cando deu menos servicio. Nada máis e moitas gracias. Muchas gracias, señor Reina. Señora Pieltain. Muchas gracias, señor alcalde. Moi brevemente, señor Suárez menciona a Xunta de Galicia porque xa lle dixen que a que ten a competencia e porque está realizando unha labor diaria intentando que os nosos veciños teñan máis liñas, teñan máis paradas. Nosotros estamos trasladando todas as solicitudes. O tema da demanda, señor Reina, é un tema importante. O tema do número de usuarios que utilicen o autobús, pois sí parecenos un tema importante. Se a Asociación de Veciños de San Felipe necesita ou calquera outra asociación de veciños pide máis liñas, así yo trasladaremos e instaremos a Xunta de Galicia a que as poña, pero é un tema tamén de sustentabilidade, de a mobilidade. Imos cara a unha mobilidade sostible. A vostede lle parece sostible que poñamos máis liñas cando hai unha persoa que utiliza o autobús? Pois creo que ten que mirar no diccionario a que se refire a mobilidade sostible. Moitas grazas. Muchas gracias, señora Pieltain. Breve turno de peche, señor Montero. Gracias, señor alcalde.
o que non parece sostible é chegar con centos de coches ao mesmo lugar, non? Eso sí que non parece sostible. Non sei vostede que concepto ten. Nin o teñen que pedir ás asociacións de veciños. Hai demandas veciñais que poden ser das asociacións de veciños ou non das asociacións de veciños. Os veciños non contan nesta cidade. A ver, gustaríanos que traigan a información necesaria para o seguinte comisión, xa que teñen algo avanzado no aspecto do punto 2. Gustaríanos que na seguinte comisión, que xa hai 3 semanas que debe de facer que non hai comisión de urbanismo, pois na seguinte nos gustaría que nos traigan a información deste punto, non? No punto, xa lle dixe, no punto 2 aceptamos iso, que o goberno de Ferrol o que nos gustaría poñer é que nese punto engada tamén e que traslade información aos grupos políticos da oposición. Nos vale o seu punto como redactor, pero que engada eso de que se dé traslado da información e dos avances aos grupos políticos. Nada máis e gracias. Moitas grazas, señor Montero. Procedemos á votación da moción. Votos a... había unha enmenda, pero non sei si a volve a leer, por favor. Sí. Realizará un seguimento da tramitación deste expediente e colaborará coas administracións implicadas para que a posta en funcionamento das novas paradas e servicios se produza coa maior axilidade posible e dará conta dos avances na comisión pertinente. Pois entón, votos a favor do punto non la chega despois, pois. Sí. Votos a favor do punto 1. Votos en contra. Votos a favor do punto 2. Queda rexeitado o punto número 1 da moción e queda aprobado o punto 2 da moción, o primeiro deles con 10 votos a favor e 13 en contra e o segundo por unanimidade. Como punto, moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común para a defensa da clase traballadora na negociación do Convenio Provincial Sidometalúrxico expediente Cívidas 2026-029305. Ten a palabra para a defensa da moción o señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, pues esta moción é totalmente vinculada á cidadanía de Ferrol, a súa clase traballadora, que leva meses en conflito por solicitar algo na negociación tan descabellado como que non lle desconten salario por estar de baixa, como que o seu salario se axuste ao custo da vida, como que a temporalidade non sexa a dinámica habitual na contratación no metal. Estas cuestións pois son utilizadas pola patronal como unha ferramenta de bloqueo, mantendo unha situación insostible, abocando a unha folga que, dende logo, está ocasionando graves prexuizos a estas persoas, pero que o único camiño que teñen é que nós, como Concello, dende logo, creo que non podemos permanecer alleos a esta situación. É evidente que cando falamos do ciclo socioeconómico en que está a cidade, que vive unha especie de euforia cos fragatas, cos chinos, con toda esta historia, dende logo eso non está a repercutir no día a día da cidadanía, con alugueres disparados, con prezos de vivenda para compra exorbitados, con un alto custo da vida que non se corresponde para nada cos salarios. Esta moción podería facerse extensiva tamén ao sector
do comercio, ao sector da alimentación, as traballadoras de Gadis e Freud, que, bueno, seguro que moitos de nós facemos compra neses supermercados, non sabemos realmente cales son as súas condicións de vida. Eu vou poñer un exemplo moi concreto: un carniceiro dun supermercado Gadis determinado da cidade entrou aí 20 e pico anos cobrando 1.200 euros e 20 e pico anos despois está cobrando o mesmo. Creo que ese exemplo gráfico pues, nos pode dar unha idea de que son eses sectores moi afastados da pode que vida bastante máis cómoda que levamos todas e todos os que estábamos aquí. Por lo tanto, creo que este pleno municipal non está únicamente que tamén para debatir sobre cuestións urbanísticas, de benestar social, de servizos, senón que temos que tomar partido en defensa dunha igualdade social que é o que está a reclamar este sector a través das súas organizacións sindicais, que debemos, cando existe unha injustiza que uns poucos queren levarse todo o beneficio que xeneran a maioría, isto debe ser sempre combatido por todas as organizacións políticas, sexan do signo que sexan. Por lo tanto, convencidos de que esta moción vai ser aprobada na súa integridade, xa adianto o agradecemento polo voto favorable. Muchas gracias, señor Suárez. Señor Montero. Nada, comenzar agradecendo a Ferrol en Común por presentar esta moción. Dende o BNG creemos que se este Concello quere representar a veciñanza, debe implicarse nos problemas da clase traballadora e debe dar a importancia que ten para a clase traballadora e para a propia cidade a negociación dos convenios. Eu, como traballador do metal, neste momento vexome incapaz de falar só do metal, só sin meter, como se dicía tamén aquí, no mesmo a ecuación os traballadores dos supermercados e das súas logísticas, que se cabe ainda están máis precarizados que nós. Estamos a falar de convenios con salarios baixos. Un oficial de primeira no metal está a levar para casa limpos uns 1.400 euros ao mes. Un traballador ou traballadora de supermercados leva a maioría dos casos para a casa 1.100 ou 1.200 euros. E xa para que ninguén faga trampas, quero aclarar que as 8 xornadas de folga do sector do metal non teñen que ver só cos traballadores que realizan a súa xornada dentro das instalacións de Navantia, nin tan sequera cos acordos por traballar dentro de Navantia. Iso negóciase noutra mesa, inda que despois se engadan no convenio. Senón que ten que ver con todo o sector, con todos os talleres que se dedican a esta actividade, como son, por exemplo, os talleres de coches ou as carpinterías metálicas. Estamos fartos de que se pida sempre esforzo á clase traballadora, que cando hai crise o primeiro que se pide é que hai que conxelar os salarios para ser competitivos. E cando as cousas están mellor por parte da patronal non se quere nin falar de recuperar poder adquisitivo perdido. Este Concello e este alcalde sempre miran para outro lado. Donde BNG non vamos ir facer demagoxia co salario do alcalde, pero sí nos gustaría que se puxese no papel de quen gana 1.200 euros e despois que pensara en que lado debe de estar o alcalde e o Concello. Señor Rei, vostede pode estar por unha vez de parte da clase traballadora ou seguir estando con uns poucos que teñen secuestrado o convenio, cousa que nin tan sequera comparte todo o empresariado. Supoño que, como sempre, a súa posición será defender os poderosos. Dendo o BNG témolo claro. O noso sitio sempre está ao carón dos traballadores, en este caso, do metal e dos supermercados. Non estamos a falar só de cifras, estamos a falar de persoas que cada vez teñen máis dificultadas ao acceso á vivenda. Traballadores e traballadoras que cada vez máis pobres, que non dedican o 30% do seu salario á vivenda, o máximo recomendado por todos os organismos, senón que en moitos casos, para encontrar algo decente, gastan o 50%. É imposible que un traballador poida ter unha boa calidade de vida se está obligado a pagar 600 ou 700 euros por unha vivenda. Canto lle queda para comer en canto pague luz e gas, tal e como están os prezos da cesta da compra? E por outro lado, un convenio é moito máis que unha subida salarial. Un convenio marca a calidade de vida para varios anos en outros moitos aspectos. Cousas básicas como se podes acompañar os teus fillos ao médico, cal vai ser a túa xornada laboral ou as posibilidades de conciliación familiar. Tamén regula cousas como as ETTs. A min gustaríame saber que grupos políticos deste Concello están a favor de que existan as ETTs. Digo neste Concello porque os partidos políticos nos diferentes gobernos xa sei que lles parece ben, por iso existen. Outra petición do metal é que se regulen os fixos discontinuos para cando menos se lles garanta 270 días de traballo ano. 270 días, que casi parece un luxo. Cando con esta modalidade de contrato, se se pode chamar contrato,
os poden chamar cada 3 meses e votar 3 ou 4 días na empresa e volvelos a chamar cada 3 meses outros 3 ou 4 días e así sucesivamente. Non sei, inda que isto fora aprobado en Madrid así, non sei se alguén desta corporación é capaz de posicionarse a favor dese contrato ou en contra de que se regule ese contrato, non? Tamén me gustaría saber se hai quen se poida posicionar en contra diso. Polo tanto, este Concello non pode mirar para outro lado mentre os traballadores non chegan a final de mes, e máis cando non ten feito nada en vivenda. Non fixo ningunha solicitude á Xunta da zona de mercado residencial tensionado, nin tan sequera fixo estudio das zonas que se comprometeu a facer. Bueno, remato para esta primeira ronda. Entendo que gustaríame pedirle a Ferrol en Común que faga 2 engádagas que creo que non vai a ter problema. Unha incluso xa comentaron eles, que sería, eu levaría este tema, engadiría tamén que sexan os acordos para o sector dos supermercados, que inda que sea menos número, para eles é igual de importante. O que sí pediríamos é se pode engadir un cuarto punto, porque eu creo que está moi ben todo isto de declaracións institucionais e todo, pero parece todo moi institucional, pero ao final creo que hai outras cousas nas que podemos dar máis apoio, non? Eu pediría engadir un punto cuarto que poña os grupos municipais do Concello de Ferrol acordan participar nas mobilizacións convocadas por estes sectores que se produzcan na nosa cidade. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Montero. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois efectivamente eu comparto co voceiro de Ferrol en Común a necesidade de que este pleno pois atenda xa non solamente as cuestións que son directamente responsabilidade municipal. En ese sentido, creo, señor alcalde, que hoxe tamén é un día para, de algún xeito, pois que nos pronunciemos aquí como podemos, non? Por unha cuestión de mera, digamos, educación e incluso solidaridade co pobo de Venezuela, no que parece que vai a ser unha desgracia, unha catástrofe de proporcións descomunais, donde, bueno, polo momento aínda é moi cedo para saber un pouco cales van a ser as consecuencias deses 2 terremotos que houbo esta mañá, pero todo parece indicar que vai a ser unha catástrofe de características non moitas veces vista previamente. Por lo tanto, como o pobo de Venezuela ten a moitas familiares non no noso país, tamén aquí na nosa cidade, pois vaya previamente pois as nosas condolencias ou as condolencias por parte do noso grupo a todas elas e a todos eles. Creo que compre decilo porque, bueno, é de actualidade. Algún xa está a falar de que poden, vamos, queda moitísimo por todavía analizar, pero vamos, simplemente facer unha mención a algo que é de actualidade, bueno, na nosa humilde digamos, capacidade, pois poñer o Concello a dispor, non, dos familiares, non? Creo que compre facelo. Bueno, entrando xa na moción, pois decir que nós imos apoiar a moción, porque evidentemente pois efectivamente temos un reto importante. Cada vez está máis claro que por moito que a economía mellore, esa mellora na economía non chega aos petos dos veciños e veciñas coa mesma intensidade coa que medran os números, non? Das empresas. O noso reto, pois, como formación política sempre foi o mesmo, non? Reducir as desigualdades e, polo tanto, creemos que neste caso, por moito que evidentemente non se pareza nin siquiera un pouco, non, a situación que estamos a vivir hoxe en Ferrolterra, a que vivíamos no ano 2017, pois evidentemente queda moitísimo traballo por facer e creemos que todas esas reivindicacións que se están a facer, xa non solamente por os traballadores e traballadoras do metal, sino tamén, por, como decía o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, por outros sectores, tema dos supermercados, son perfectamente lexítimas e, por lo tanto, imos apoialas. Por la miña parte, máis nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Señora Pieltain. Moitas grazas, señor alcalde. En primeiro lugar, simplemente por, tal e como fixo vostede de maneira, creo que súa, creo que sobran as alusións ao señor alcalde con respecto ao do seu salario e demais, pero bueno, sei o moito que lle gusta ao señor Montero falar do alcalde.
En canto á moción en sí, creo que todos os que estamos hoxe aquí neste salón de plenos coincidimos plenamente en que o sector do metal é un dos piares fundamentais da economía da nosa cidade. A súa fortaleza non sería posible sen o esforzo diario de todos estes traballadores e traballadoras que teñen, como temos todas as persoas, o dereito a unhas condicións laborais dignas, a salarios que lles permitan manter o seu poder adquisitivo e a unha negociación colectiva desenvolvida baixo os principios de boa fe e de respeto mutuo. En todo caso, unha industria forte require un emprego estable, salarios dignos e un marco de relacións laborais equilibrado que achegue seguridade e cohesión social. Estamos de acordo en que, aínda que o Concello non sexa a mesa de negociación do convenio, si é a institución máis próxima á cidadanía e, por tanto, debe expresar con claridade a súa solidaridade con estes traballadores, cando existen, sobre todo, reivindicacións que afectan as súas condicións de vida son unha parte moi importante da nosa veciñanza. Por iso, imos apoiar a realización dunha declaración institucional, imos apoiar o diálogo coas organizacións sindicais e imos apoiar todas aquelas iniciativas que favorezcan unha solución xusta e equilibrada no conflicto, desde o respeto á autonomía das partes negociadoras sempre. Neste momento creo que xa quedou clara a nosa intención de voto. Imos votar a favor da moción, mais solicitamos unha emenda no punto 2, que quedaría deste xeito. O Concello de Ferrol comprométese a facer un chamamento á negociación ás partes implicadas para chegar a un acordo con ofertas de melloras laborais dignas para os traballadores. Creemos que non é adecuado que o Pleno presione a unha das partes da negociación. O que sí podemos facer é de servir de ponte ou de chave para que esta negociación sexa o máis pacífica, transparente posible e na que se consigan unhas mellores dignas para os traballadores. Repito, creemos que Ferrol sempre debe estar ao lado das persoas que viven do seu traballo e traballar na búsqueda da prosperidade económica da maioría social e por iso non podemos permanecer alleos a un conflicto laboral que afecta a milleiros de familiares da nosa cidade. E os apoiamos e apoiaremos nas súas reivindicacións por un traballo e un salario dignos. Esperamos que acepten a nosa emenda do punto 2 porque creo que sería importante que poidéramos votar ese punto tamén nosotros e non temos problema en sumarnos a que engadan aos supermercados na moción tampouco. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Pieltain, señor Suárez. Bueno, primeiro agradecer a todos os grupos a súa concienciación sobre un problema para o meu modo de ver de primeiro nivel. Estamos falando da vida da xente, especialmente a Roberto, xa que é un traballador do metal que leva moitos anos pelexando por esa mellora a título persoal dende o seu ámbito sindical tamén. Respecto ás engádegas do BNG non temos ningún problema en aceptar as dúas que formulan. Respecto ao Partido Popular, creo que un dos maiores erros que se pode cometer na política é a equidistancia. Non están xogando o mesmo papel a clase traballadora que a patronal, que é dicir, cando sabes que hai xente que convoca 3 días de folga e non tes ninguna intención de sentarte a falar ata que pasen esos 3 días, evidentemente a túa única intención é causar dano a un colectivo importante de persoas. No obstante, en aras a tratar de aprobar esta moción por unanimidade en todos os seus extremos, aínda que para nós evidentemente hai unha parte que está de forma clara e manifesta actuando con mala fe, imos aceptar tamén esa engada, se eso propicia que todos os puntos sexan aprobados por unanimidade, aínda que manteñamos unha distancia política abismal respecto a ese punto. Señor Montero. Casi se estaba dormindo a señor alcalde. Sí, se me va así. Non falei do salario do señor alcalde. Digo que vas a que o queres liar todo, non. Falei que se puxera na pelexo e que con un salario dos demais para pensar o que debe de votar. Non falei nin do que cobraba o señor alcalde, nin dixen que non merecera, nin dixen nada deso, non? O sea, que o que está facendo demagoxe vostede. Ser neutral, como dice vostede, que parece que queren ser neutrales, ao final é tomar partido. Vostedes toman partido polo máis poderoso. Ser neutral é tomar partido polo máis poderoso e deixar abandonado a clase traballadora da nosa cidade.
apoiar, a parte da declaración institucional, e respaldar tamén as movilizacións que fan os traballadores e traballadoras. Nada máis e grazas. Bueno, só unha cousa. Sí, xa dixeche, verdad, Jorge? Aceptas todo. Polo... No? Señora Pieltain. Señor alcalde, eu sei que non falo moi ben o galego, debe ser por iso que non se me entende, porque creo que deixei moi claro que apoiamos aos traballadores e as traballadoras, que imos votar a favor, e únicamente o que cremos é que o Concello debe actuar como unha institución de encontro e de diálogo dunha maneira totalmente parcial e obxectiva, porque non debe interferir nunha negociación que non é da súa competencia directa. Vamos a apoiar o diálogo, vamos a apoiar aos traballadores, estamos do lado dos traballadores. Agradecemos moitísimo ao señor Suárez que acepte a nosa emenda. Non é unha cuestión de estar dun lado ou de outro, senón precisamente de onde tenemos que estar, que apoiar aos traballadores e tratar de facer que o diálogo sexa productivo. Nada máis, solicitamos a votación por puntos. Completo. Señor Suárez. A ver, o de por puntos non acabo de entender, porque, bueno, se aceptan as enmendas e agora se vota por puntos. Se vai votar por puntos? No. Vais a votar por puntos ou non? No. Vale. Bueno, únicamente para rematar, non xerar máis polémica, se por un lado dicimos que estamos apoiando a clase traballadora, o verdadeiramente obxectivo é que a patronal está tendo mala fe negociadora. Eso están aí, basta con informarse un pouco, profundizar nas reivindicacións e como son tratadas pola patronal para saber que non hai boa fe negocial e que non podes tomar partido en defensa dos traballadores e eludir que esta defensa dos traballadores hai que defendelos de algo. De que se defende é que de que teñen salarios precarios, que teñen descontos nas súas nóminas por estar enfermos, que non poden dispoñer de contratos indefinidos, etcétera. Entón, bueno, aceptamos a emenda, como digo, para conseguir unanimidade e poder trasladar este acordo aos traballadores sin que eso signifique que nós, polo menos, estou seguro que desta bancada todos que estamos aquí sentados, teñamos ben claro que non é o mesmo unha parte que a outra, e nin moito menos. Moi ben, a señora Pieltain incorporará na Secretaría o texto transaccional e o señor Montero do punto 4. De acordo? Vamos a votar con... Sí. Bueno, o 4 é o complemento do 1, perdón. Moi ben, vamos a votar conxuntamente a moción. Votos a favor. Queda aprobada a moción por unanimidade. Rematados os puntos da orde do día, levantamos a sesión.